Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba. Gómez xustifica a súa inasistencia e delega o seu voto para a reunión do día de hoxe na deputada doña Ana Belén Pontón Mondelo e para a reunión do día de mañá na deputada Olalla Rodil. Todo elo conforme o disposto no artigo 84.3 do regulamento. E entramos na orden do día. O primeiro punto é o texto legislativo. En primeiro lugar, vamos a debater a proposta de tramitación polo procedimento de lectura única do proxecto de lei de medida excepcional de carácter fiscal e, se é o caso, de debate e votación de dito proxecto. Todo elo de acordo co artigo 134 do Regulamento do Parlamento. E a Mesa, na reunión do 18 de febreiro, acordou admitir a trámite este proxecto polo lei de procedimento de urxencia e logo da audiencia favorable da Xunta de Portavoces acordou proporlle ao Pleno da Cámara a tramitación polo procedimento de lectura única deste proxecto de lei. Antes de someter á votación a proposta da tramitación polo procedimento de lectura única, ábrese unha rolda dos grupos parlamentarios por un tempo estimado de 5 minutos para fixar a súa posición respecto da proposta de tramitación. Entón, comenzamos. Como isto, non sei, a vostedes se o queren facer incluso tendo o escano, porque é un procedimento rápido, poderíamoslo facer así. Entón, Grupo Parlamentario Mixto, tenlle voz ao escano do señor Ojea. Estaremos a favor, presidente. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa. Sí, presidente, a favor. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Sí, señora Presas. Nós imos pronunciarnos favorablemente, pero agardábamos que conforme indicado no horario do pleno houbera unha quenda de intervención para poder explicar a nosa posición política. Eu dixeno, se queren, poden utilizar. Sí, sí. Non sei se quere volver a utilizar. Queren non utilizar? Sí. Bueno, pues entonces, bueno. Vale, pues puderon dicir antes, Vale, pois veña, 5 minutos, a que sí, a lei é o que dice, 5 minutos se poden facer, pero puderon dicir antes e evitaba as preguntas tamén, pero bueno, é igual, non perdemos o tempo. Grazas, presidente. Xustamente estamos hoxe perdendo tempo pola chapuza que fixo a Xunta de Galicia coa modificación específica deste punto. Se a chapuza non se producise, non estaríamos debatindo hoxe este punto neste pleno. E quero comezar así, porque tanto sentidiño ten a Xunta de Galicia, tanto bo facer ten a Xunta de Galicia aprobando os seus orzamentos e a súa lei de medidas fiscais e administrativas en tempo, que hoxe temos que vir aquí, e xustamente ten que ver a Xunta de Galicia arrastrando os pés por culpa de que anuncia a bombo e platillo unhas medidas que despois non leva á práctica na propia modificación legislativa. E por iso, xustamente, de chapuza en chapuza, é polo que hoxe debatimos esta proposición de lei de modificación urxente polo trámite de lectura única, porque a Xunta de Galicia non fixo os seus deberes, nunca mellor dito. E xustamente neste debate, o que hoxe queremos pôr de manifesto é que se non chega a ser pola propia reivindicación social, se non chega a ser pola propia exixencia que fixeron os grupos de oposición, nomeadamente este partido, Grupo Parlamentario Socialista, hoxe seguramente non estaríamos aquí. Vimos como o señor Rueda anunciaba, primeiramente, no debate de Estado de Autonomía, como se iban a facer estas deduccións por libros de texto e material escolar. Posteriormente, isto foi no mes de abril, no mes de maio, non suficiente con iso, fíxose unha rolda de prensa para anunciar que iba a haber 60.000 alumnos e alumnas que se poderían beneficiar desta desgravación fiscal. Non debeu dar tempo á Xunta de Galicia en todos estes meses, abril, maio, xuño, xullo, agosto, setembro, outubro, novembro e decembro, para poder estudar o tema. Fora xa unha promesa previa do Partido Popular e non lle chegou todos estes meses para poder acometer as medidas tal e como se tiñan que facer. Pero incluso chegou o día
de ter que xustificalo, e a Xunta de Galicia botou balóns fora. Bueno, máis ben, botou balóns entre Consellería e Consellería. Agradezo esos dous conselleiros do balón que estean hoxe aquí. O balón da Consellería de Educación pasou a Consellería de Facenda, botándose uns as culpas ás outros. Pero realmente as familias, que eran as grandes prexudicadas, o único que podían facer era mirar absolutamente abraiados con que esa medida que fixo o Partido Popular non se podía levar á práctica. O conselleiro de Educación dicía xustamente o sábado 7 de febreiro de 2026, despois de que a Xunta de Galicia, esta gran xestora, este gran goberno do sentidiño común e do sentidiño en todos os sentidos, menos para poder facer ben as súas propias normas, dicía o conselleiro Román Rodríguez, referíndose á polémica, non sei cal é a polémica, señor conselleiro, porque realmente non é unha polémica, é unha mala xestión, unha absoluta chapuza o que fixo a Xunta de Galicia, que anunciou a bombo e platillo unha desgravación fiscal que despois non se iba a poder realizar. E, polo tanto, dicía que realmente era o marco legal, que non se podía facer nada. Se o marco legal, porque estamos hoxe aquí? Se non se podía facer nada, por que sí que se podía facer algo? Por que negaron a evidencia? O que realmente evidencia isto é que estaban máis feitas as cousas, deprisa e correndo, pero deprisa e correndo por que? Se hubo meses para facelo. E, polo tanto, despois desa presión social, pois conseguiuse que se fixera esta modificación. Pero o único que demostra é que tanta propaganda o único que provoca é que o mellor é mellor ir máis lentos, pero máis seguros, e non simplemente sair a golpe de titular, a golpe de anuncio no debate de Estado de Autonomía, e despois o único que se fai é ter este trato para todas esas familias. Polo tanto, en consecuencia, nos levamos semanas dende que saiu esta cuestión reivindicando que a Xunta de Galicia faga o que xa tivo que facer, que faga realmente o que nunca debeu pasar, que foi deixar desamparadas a todas esas familias. Claro que esa normativa se pode facer así, din na exposición de motivos, intentan xustificar algo injustificable, porque claro que pode ser así noutras normativas e claro que está así na normativa, pero como se demostra, tamén caben as excepcións. E sobre todo caben as excepcións cando non se lle explica ás familias cales son os requisitos que teñen que cumplir. Se foran xa previamente explicados, nada que dicir, pero a cuestión está en que nada se dixo e ao final quen pagou o pato, como sempre, os galegos e as galegas. Polo tanto, nos votaremos a favor deste trámite polo procedimento de lectura única, non polo Goberno da Xunta de Galicia, non para enmendar esta chapuza do Goberno da Xunta de Galicia, senón por todas esas familias que non poden quedar desamparadas pola súa mala xestión. Grazas, presidente. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidente. Se la vi, precisan o Parlamento, teñen que escoitar o Parlamento, só faltaba aquí, despistaste un momento xa. En fin, antes de máis, desde o Bloque Nacionalista Galego non podemos comezar este pleno do Parlamento Galego sen facer un agradecemento á sociedade galega que coa súa mobilización fixo o que era xusto e necesario, freou un proxecto lesivo para Galiza e dixo altri non, Galiza sí, demostrando que somos un pobo orgulloso, vivo e cheo de dignidade. E indo á cuestión, resúmese nunha soa palabra, señores Corgos, Rodríguez e Calvo: trapallada. Trapallada. Ter que facer este remendo legal directamente pois mostra pon negro sobre branco que realmente a súa lei de medidas fiscais administrativas é unha trapallada legislativa. Moita maioría absoluta, que presumen día e noite, moito goberno del rigor, moito autodenominarse vos xestores, pero son vostedes uns absolutos trapalleiros. A Real Academia Galega define trapallada como sustantivo feminino, cousa mal feita, sen coidado nin arte, e a verdade é que só falta que incorporen na página web unha foto do Consello da Xunta, porque iso é o que define a Lei de Medidas Fiscais Administrativas, non só nesta ocasión, senón habitualmente ano a ano. E por qué? Porque aí aproveitan vostedes con premeditación e a leivosía para meter pola porta de atrás todo tipo de cambios legais, hai que recordalo, sen pasar polo CES, sen pasar por unha tramitación parlamentaria demorada, sen consulta social e saltando informes legais. A mesma película todos os anos. E se facemos recapitulación
da última, como se fora isto unha serie, pois vemos que o que fixeron vostedes no último capítulo, pois claro, deron tantos xiros que como para non meter a pata, porque eu quero recordar aquí que na última lei de medidas fiscais e administrativas reformaron vostedes nada máis e nada menos que 50 leis, que se di pronto, e 15 decretos que nada tiñan que ver coa tramitación orzamentaria, sen contar xa o propio espectáculo co que nos deleitaron coas súas propias emendas do Grupo Popular. Por iso hai que recopilar porque ademais equivocáronse nunha cuestión que afecta aos libros de texto e que afecta a fiscalidade, pero non se equivocaron nas prebendas á patronal enerxética, non se equivocaron para seguir promovendo a plantación de eucalipto neste país, non se equivocaron para reformar as exixencias de habitabilidade e permitir que galegos e galegas vayan vivir en pisos máis pequenos que os hotéis aos que van vostedes cando se xunta o Consello da Xunta. Niso non se equivocaron, foron equivocarse para pouco que meten de fiscalidade, foron equivocarse el goberno del rigor nalgo que tiña que ver coa desgravación dos libros de texto. Non se equivocaron tampouco en permitir prebendas no imposto de patrimonio ou no sector do xogo, foron equivocarse nos libros de texto. Claro, fan tal caixón desastre que esta é a consecuencia deses estes lodos. Pero, en todo caso, o problema de fondo é ese. Non é unha cuestión menor, non é unha cuestión anecdótica e puntual, porque errar, efectivamente, é humano, é lóxico en leis complexas poder cometer un erro, pero a cuestión é que vostedes viven instalados no terror legislativo da Lei de Medidas Fiscais e Administrativas na que xuntan absolutamente todo e por iso lles pasa iso, porque rigor pouco, planificación ningunha e soberbia moita. A ver se isto lle serve para quitar un pouco de soberbia, porque que 2 meses despois de aprobar os orzamentos, tendo maioría absoluta, teñan que vir con estas, pois amosa que realmente están facendo as cousas mal. Están facendo as cousas mal nun dobre sentido. Mal porque estiveron tan ocupados vendendo a bombo e platillo a proposta que non demoraron en traballala de forma adecuada e en contacto coa comunidade educativa, e mal tamén polo fondo, porque aínda que hoxe se remedie este erro, a proposta segue sendo un parche. Segue sendo un parche porque hai 17 anos había unha medida que funcionaba, que era realmente transformadora e que era a gratuidade dos libros de texto, e o primeiro que fixeron ao chegar ao goberno foi aplicar a tesoira. Foi aplicar a tesoira e a xenda da dereita de recortar dereitos sociais na peor crise financeira da historia deste país. Polo tanto, ese é o erro maior que debera corrixir esta lei, apostar pola gratuidade dos libros de texto. En todo caso, compartimos que hai un problema. É evidente que a comezos de abril vai iniciar o proceso da declaración da renda e que isto prexudicaría a moitos galegos e galegas, e como non é negado que nos importa é a xente, non nos imos opoñer a esta tramitación polo procedimento de urxencia. Para unha vez que o Goberno a emprega de forma xustificada, pois non imos dicir que non á urxencia, diremos que sí, pero aproveitamos tamén para dicir non ás chapuzas do Partido Popular e a súa política fiscal. Nada máis. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos. Bueno, presidente, pues moitas gracias. A verdade que acabamos de asistir a un exemplo maravilloso do que vir a un Parlamento a facer calquera cousa menos debatir, non? Porque debatir consiste en gran parte en escoitar a outro. Vostedes ni sequera escoitaron o presidente da Cámara, que comenzou esta sesión ofrecéndolles intervir 5 minutos dende este atril ou dende o seu escano. Pero pa que atender o que di o presidente da Cámara pudendo montar un pequeno lío, non? Mire, a realidade, moi brevemente, non? Os requisitos para a tramitación do proxecto de lei polo procedimento de lectura única están recollidos na sección 5ª deste regulamento do Parlamento de Galicia, máis concretamente no artigo 134, leo: cando a natureza dun proxecto de lei ou aconsellar ou a súa simplicidade de formulación o permitir, o Pleno da Cámara, por proposta da Mesa, oída a Xunta de Portavoces ou por iniciativa desta, poderá acordar que este proxecto se tramite directamente en lectura única ante o Pleno ou ante unha comisión. 2. Adoptado o acordo, procederase a un debate suxeito ás normas establecidas para a totalidade e seguidamente o conxunto do proxecto someterase
a unha soa votación, é dicir, exactamente o que estamos facendo. Polo tanto, estamos ante un procedimento que está reservado a dous supostos. O primeiro, un proxecto con gran simplicidade de formulación, creo que se tiveron oportunidade de ler a documentación que acompaña este proxecto coincidirán comigo que encaixa perfectamente, é un proxecto cuxa natureza aconsella este procedimento, entre eles, pois, a leis de reforma puntual de outros textos normativos. En calquera caso, creo que se cumplen as dúas posibilidades nunha mesma norma. Eu penso que este texto que hoxe sometemos á consideración da Cámara encaixa perfectamente neses supostos para esta tramitación de lectura única e, polo tanto, non cabe ninguna dúbida sobre a legalidade do procedimento elixido. A lei que hoxe sometemos a debate limítase a modificar a disposición adicional quinta da Lei 5/25 de medidas fiscais e administrativas, introducindo respecto á deducción por adquisición de libros e material escolar unha única novedade sustancial. Paso a ler esa formulación. De xeito excepcional, no ano 2025 serán tamén admisibles as contías satisfeitas mediante a entrega de diñeiro de curso legal. Dificilmente atoparemos unha lei de contido máis sinxelo que esta e, polo tanto, que se axuste mellor ao procedimento de lectura única. Eu quero agradecer á democracia ourensana e ao BNG que teñan amosado a súa comprensión polo procedimento elixido dende o primeiro momento, aínda que despois veñan aquí a falar de trapallada, por certo, que veña a falar o BNG de trapalladas na mesma semana na que presentaron nas Cortes Españolas unha emenda sobre a AP9 na que eliminaban a cesión desa autovía a Galicia e dixeron que era un erro. Así que, se veñen vostedes a dar lección de trapallada, recoñezo que para iso son vos mestres. Pero eu taparíame un pouco, taparíame un pouco. Mire, tamén aproveito para agradecer o apoio ao PSG, ainda que debo amosar unha certa sorpresa pola reticencia que mostraron inicialmente, xa que estimaban máis a caída unha tramitación ordinaria desta lei que impediría que a medida estivese en vigor antes de que se inicie o plazo de presentación da declaración da renta. Só caben dúas explicacións a esa reticencia. A verdade que cada unha me parece máis preocupante que a anterior, non? Ou ben o PSDG entende que isto é extremadamente simple, pero prefire buscar unha polémica artificial, aínda que sexa a costa de crear un perxuicio ás familias que se poderían ver beneficiadas pola medida. É unha posibilidade. Ou a segunda é que o PSDG considera que o contido da lei resulta excesivamente complexo para as súas señorías, que impide que se sustancie nun trámite de lectura única, o cal, sinceramente, non falaría demasiado ben das capacidades cognitivas da bancada socialista. Eu, a verdad, que despois de escoitar algunha das reflexións que se fixeron desde este atril, pois, efectivamente, creo que non entenderon demasiado ben o contido da lei. Eso sí, atrevemento non lles falta, porque que veña un socialista nos tempos de Pedro Sánchez a falar aquí de promesas e anuncios incumplidos é para nota, señoría. Sí. Pode vostede asentir que eu sei que atrevemento non lle falta. Coñecemento xa veremos, diso vamos debatir agora. En todo caso, presidente, por suposto, este grupo vai aprobar este trámite de tramitación polo procedimento elixido. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Bueno, pois sometemos, polo tanto, a votación a proposta de tramitación polo procedimento de lectura única. Votamos. Presentes 70 máis 1, votan afirmativamente os 71 e, polo tanto, queda aprobada a proposta de tramitación polo procedimento de lectura única. E, polo tanto, pasamos ao debate e votación do proxecto de lei de medida excepcional de carácter fiscal. E para elo ten a palabra para presentar o proxecto de lei o conselleiro de Facenda e Administración Pública, don Miguel Corgos López Prado.
Señor presidente, señorías, bos días. Pois presento nesta Cámara o proxecto de lei de medida excepcional en materia fiscal para que as familias galegas que mercaron libros de texto e material escolar entre o 1 de xullo e o 31 de decembro e pagaron as facturas en efectivo poden aplicar na declaración do IRPF do ano 2025 a bonificación fiscal aprobada por este Goberno de ata 105 euros por fillo e filla en idade escolar. Unha medida que pretende un aforro de case 7 millóns de euros a unhas 60.000 familias galegas e a que queremos darlle continuidade en anos sucesivos. Presentamos este proxecto de lei porque algunhas destas familias non ian poder aproveitar esta deducción neste primeiro ano, ao descoñecer que un requisito para aplicala é non pagar en efectivo. E optamos por un procedimento de lectura única pois porque permite acelerar a aprobación da norma reducindo os prazos a que, como dicen, o obxectivo é asegurar que este aprobado para a vindeira campaña de presentación do imposto sobre a renda das persoas físicas que, como saben, comeza o próximo 1 de abril. O primeiro que quero lembrar é que o artigo 31.1 da Constitución Española consagra o principio de que todos os cidadáns contribuirán ao sostemento dos gastos públicos de acordo coa súa capacidade económica mediante un sistema tributario xusto inspirado nos principios de igualdade e progresividade e que en ningún caso terá carácter confiscatorio. Por outra banda, os beneficios fiscais, como saben, son instrumentos de política económica e social polos que as administracións tributarias, no eido das súas competencias, renuncian total ou parcialmente á percepción de determinados ingresos para acadar obxectivos estratégicos de desenvolvemento económico ou social. Neste senso, os beneficios fiscais son unha excepción ao principio de xeralidade tributaria que acabo de enunciar, que respostan a razóns económicas, sociais ou estratégicas e que buscan promover unha finalidade pública ao tempo que supoñen unha minoración da recadación. Ademais, como ferramentas de política pública requiren un control, pois ao non ser os beneficios fiscais simples reducións de impostos deben administrarse con responsabilidade, con transparencia e co control dos presupostos habilitantes para a súa obtención. E un dos medios para acadar este control é a exixencia de uso de medios de pago trazables, pois esta exixencia permite verificar a realidade das operacións, permite reducir o risco de facturas falsas ou simuladas, permite facilitar a comprobación administrativa e permite evitar a utilización instrumental do beneficio fiscal. Ademais, esta exixencia é un medio de control coherente coa normativa fiscal antifraude que evidencia unha orientación legislativa clara cara á rastreabilidade das operacións económicas como instrumento de control tributario. De feito, todas as comunidades autónomas, xunto coa Axencia Estatal de Administración Tributaria, no seo do Consello Superior para a Dirección e Coordinación da Xestión Tributaria, defenden como principio xeral no deseño das deduccións fiscais que os beneficios fiscais que se aplican sobre entregas dinerarias se realicen mediante medios trazables, algo que non garante o pago en efectivo. Polo tanto, a xustificación de que o gasto suxeito a deducción non poida realizarse mediante entregas de diñeiro de curso legal obedece á necesidade de que teña que estar debidamente xustificado e rexistrado a través de medios de pago que permitan verificar a realidade das transaccións e a orixe inmediata dos fondos adicados ao mesmo. Unha finalidade que non se consigue co pago metálico e si co pago mediante tarxeta de crédito ou débito, transferencia bancaria, cheque nominativo, ingreso en entidades de crédito ou a través de plataformas de servizos de pagamento electrónicos instantáneos autorizadas no noso país. Señorías, por iso, no texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma de Galicia en materia de tributos cedidos polo Estado, aprobado polo Decreto Legislativo 1/2011 de 28 de xullo, inclúense xa diferentes beneficios fiscais que exclúen como medio de xustificación do gasto fiscalmente deducible as entregas de diñeiro de curso legal. Estes beneficios son a deducción polo investimento de instalacións de climatización e o auga quente sanitaria que empreguen enerxías renovables na vivenda habitual para uso exclusivo en autoconsumo, ou a dedución de obras de mellora de eficiencia enerxética en edificios de vivendas ou en vivendas unifamiliares, ou a redución no imposto sobre doazóns pola adquisición de bens e dereitos adicados a reparar ou repoñer os danos causados polos incendios forestais acaecidos no pasado verán.
Este requisito é común ao conxunto de administracións públicas, non é exclusivo da nosa. Así, no caso da Administración Xeral do Estado, podemos citar como medidas fiscais nas que non se cabe acreditar o pago mediante entregas de diñeiro de curso legal a deducción por obras de mellora de vivenda, a deducción por obras de mellora de eficiencia enerxética de vivendas, a deducción por adquisición de vehículos eléctricos enchufables. En esta mesma liña, diferentes tamén comunidades autónomas aproban con carácter xeral este requisito para a aplicación de todos os seus beneficios fiscais. Así, por exemplo, a Comunidade Autónoma de Aragón aproban xa no ano 2005 requisitos ás entregas de importes pecuniarios para a aplicación de determinados beneficios fiscais, indicando que as deducións na cota íntegra autonómica no imposto da renta das persoas físicas polas contías satisfeitas derivadas dos gastos polos que os contribuintes teñan dereito á aplicación do correspondente beneficio fiscal quedan condicionadas a que o pago dos devanditos e gastos se realicen mediante tarxeta de crédito ou débito, transferencia bancaria, cheque nominativo ou ingreso de contas de entidades financeiras. O mesmo acontece coa Comunidade Autónoma de Extremadura, que no 2018 aproba que os beneficios fiscais relativos aos tributos cedidos quedan condicionados ao que o abono das cantidades satisfeitas polo negocio xurídico que orixine o dereito á súa aplicación se realice con tarxeta de crédito ou débito, transferencia bancaria, cheque nominativo ou ingreso en contas de entidades de crédito, e así mesmo a Comunidade Valenciana tamén establece para todas as súas bonificacións fiscais que a aplicación destas deducións establecidas na súa norma legal queda condicionada a que a entrega dos importes derivada de acto ou negocio xurídico que dea dereito á aplicación daquelas se realice mediante tarxeta de crédito ou débito, transferencia bancaria, cheque nominativo ou ingreso de contas de entidades de crédito. No resto das comunidades autónomas, este requisito establécese en cada unha das deducións concretas, ao igual que acontece na nosa comunidade autónoma. No caso de Galicia, o beneficio fiscal para a compra de libros de texto e material escolar se regula, como se acaba de dicir aquí, na Lei 5/2025 do 23 de decembro de medidas fiscais e administrativas, engadindo un novo apartado, o número 25 do artigo 5 do texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma en materia de tributos cedidos polo Estado, aprobado polo Decreto Legislativo 1/2011 do 28 de xullo. Establecendo que a Comunidade Autónoma de Galicia, no exercicio das competencias normativas na regulación desta deducción no imposto sobre a renta das persoas físicas no tocante aos medios de justificación de gasto, que a acreditación do gasto para a adquisición de libros de texto e material escolar se realizará mediante a factura detallada dos bens adquiridos e os justificantes de pagamento efectuado mediante tarxeta de crédito ou débito, transferencia bancaria, cheque nominativo, ingreso a conta de entidades de crédito ou a través de plataformas de servizos de pagamento electrónicos instantáneos autorizadas no noso país. En ningún caso darán dereito a practicar esta deducción ás contías satisfeitas mediante entregas de diñeiro de curso legal. Porén, aínda que durante a tramitación desta lei non se presentou ningunha alegación ao respecto, e dado que a norma se aproba e publica a finais do ano 25, con efectos retroactivos, e reitero, coa finalidade de non perxudicar as persoas que realizaron o gasto material escolar e libros de texto no segundo semestre do pasado ano con diñeiro de curso legal, podendo descoñecer de boa fe que non se ia admitir como medio válido para acreditar que este gasto deducible, modificamos a disposición adicional quinta da Lei 5/2025 de 23 de decembro de medidas fiscais e administrativas para admitir de xeito excepcional no período impositivo 2025 este medio de pago para aplicar esta deducción na cota interautonómica do imposto sobre a renda das persoas físicas. Deste xeito, con carácter excepcional e por os motivos expostos, permitiremos o pago en diñeiro de curso legal dos gastos de material escolar e libros de texto realizados durante o período de 1 de xullo a 31 de decembro do ano 2025. E os contribuintes galegos con rendas familiares de ata 30.000 euros per cápita poderán deducirse a partir do vindeiro mes de abril na campaña das rendas correspondente ao ano 25 o 15% dos gastos en material escolar e libros de texto hasta un máximo de 105 euros por fillo ou filla en idade escolar. E coa tranquilidade de que tamén poderán incluir nesta deducción aqueles pagos que tiveran realizado en efectivo. Moitas gracias e máis nada. Gracias. Ronda de grupos parlamentarios. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea.
Gracias, presidente. Bos días, señorías. Moi breve. Non votaremos explícitamente a favor desta proposta porque non queremos dar carta de natureza pois a unha forma de traballar pois que denota pouca previsión, non? Temos que utilizar este procedimento excepcional pois para correxir pois unha falta de previsión por parte do goberno galego. Tampouco nos vamos a poñer, vámonos a absteñer, pois porque tampouco vamos a perxudicar as moitas persoas que con toda a boa vontade compraron os seus libros pagando en moneda, en efectivo, sin utilizar os outros procedimentos de pago. Non queremos que eso sexa motivo de castigalos, non? Absterémonos, sencillamente, pois pensamos que este procedimento excepcional debería estar máis justificado, a ver se pode estar noutros casos, pero neste caso era facilmente previsible o que pasou e por eso nos vamos a absteñer. Para outra vez, a ver se o goberno ten máis capacidade de previsión, de contemplar todas as posibilidades que aparecen na legislación e nada máis, estaremos. Gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Bouza. Gracias de novo, presidente. Señor conselleiro, grazas por vir a lernos a exposición de motivos da lei. A verdade é que yo agradezo por se non tiveramos tempo nestes escasos días a facelo, pero tivera agradecido que en vez de ler a exposición de motivos que xa coñecíamos, a Xunta de Galicia nos explicara por que en todos eses meses que xa se coñecía que realmente esa medida se iba a poñer en práctica e, polo tanto, entre abril e decembro xa se sabía porque xa empezou o curso escolar, as familias xa fixeron as compras e chegamos a decembro e se aprobou esa lei que vostedes tanto holgorio e regocijo lles gusta aprobar aquí no Parlamento, e aparte, sí, é o procedimento ordinario, señor Pazos, aprobalo na Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, iso é o que dixo o Partido Socialista. Cuestión distinta é que a chapuza que vostedes fixeron teñamos que vir hoxe aquí a enmendala, porque no procedimento ordinario dunhas desgravacións fiscais que se fan na Lei de Medidas non se fixera. Esa é a cuestión. Claro que se tiña que ter feito no procedimento ordinario, porque aquí ninguén cuestiona a legalidade de que se aprobe por lectura única. Claro que é legal, é que se non fora legal non estaríamos debatindo hoxe aquí. E aparte vostede di, veño aquí con atrevemento. A que lle chama vostede atrevemento? A non comulgar co que di o Partido Popular? Pois moito lle queda, señor Pazos, porque eu non vou a permitir que vostede me veña aquí nin a faltar o respeto pola miña falta de capacidade cognitiva, nin tampouco coas ameazas do atrevemento porque veña a opoñerme ao que fai o Partido Popular. Xa yo vou anunciando. O digo por se temos máis debates en conxunto, por se esa é a súa forma de actuar habitualmente, a súa forma de debatir e vir aquí de matón de colexio para poder dicirlle ao resto que temos que pensar e opinar. Pois comigo non lle vai a funcionar, porque eu vou a falar do tema, como por certo xa fixen na miña primeira intervención. Legalidade do procedimento é unha cousa e o fondo da cuestión é outra. A legalidade, claro que está amparada no regulamento, só faltaba que non se encaixara dentro do establecido no propio regulamento. O que se fai é un emprego torticeiro para, ao final, modificar unha chapuza da Xunta de Galicia. Iso é o que criticamos hoxe aquí, que teña que vir por lectura única e polo trámite da urxencia, justamente porque a Xunta de Galicia non fixera ben o seu traballo. Pero, ademais, todo iso que vostedes venden habitualmente, a cuestión non é que non é ese o habitual, señor conselleiro. Se podemos estar de acordo con que o lóxico e a tramitación habitual dunha axuda poda ser esa. Eso non é a cuestión. A cuestión aquí de fondo é que non se avisou ás familias, non se informou, non é que as familias non o coñeceran, é que se fixo un anuncio no mes de abril e nada se lles dixo ás familias que a partir do mes de xullo, do mes de agosto, comezaron a facer as compras de que non podían facelo en efectivo. Esa é a cuestión de fondo. Non é unha cuestión legal, ninguén pon en dúbida que realmente teña que ser así. Por iso a cuestión do que aquí estamos analizando é distinta, non é unha cuestión xurídica, é unha cuestión política. É unha reclamación, unha reivindicación que facemos a Xunta de Galicia por non facer ben o seu traballo, que é informar ás familias, e se vai a poñer iso despois nunha norma que se aproba meses despois, anuncieno previamente. Iso é o que estamos poñendo en dúbida. Polo tanto, hoxe estamos aquí por iso, non por outra cousa, porque a magnanimidade do Partido Popular non é vir aquí a decir agora dou a miña bendición a que podan pagar en efectivo, porque se non fora legal non o faríamos. Non se podería someter a votación desta Cámara. E faise porque a Xunta de Galicia recoñece de facto
que realmente cometeu unha temeridade cun anuncio que despois non plasmou. É que fixo unha chapuza, en definitiva, non pasa nada en recoñecelo. Non pasa nada, recoñézao. Se modifica e non se grava as familias, pero o que non se poden facer son declaracións en contra de que as familias tiñan o que saber. Porque se vemos as propias declaracións do presidente da Xunta de Galicia, nada se dixo, nada se informou, en ningún momento se informou desta cuestión. Iso é o verdadeiramente reprochable. Pero mire, é que aproveito que está o señor conselleiro tamén de Educación hoxe aquí, porque non é a primeira vez que a Xunta de Galicia leva un varapalo, e si digo un varapalo incluso xudicial, respecto a unha orde de axudas de material escolar e de libros de texto. En verdade, señor conselleiro, vostede xa o coñece. Como é a sentencia condenatoria que tivo a Xunta de Galicia, na que se anulou a orde por non respetar a educación inclusiva. É a realidade, verdade? Esa é a realidade, porque a Xunta de Galicia, dende o 2014 ata que se emitiu esta sentencia, o que facía era darlle unha axuda ao alumnado que estaba en centros especiais respecto aos que estaban en centros ordinarios. E iso provocaba unha discriminación. E xa fixo, xa o recoñece a propia sentencia na súa parte expositiva, o di claramente. Se producía unha discriminación e por iso o fallo anula os dous puntos que facía unha discriminación evidente, porque o que se provocaba era que se daba máis axuda ao alumnado que iba a un centro especial respecto ao centro educativo. Iso sí, despois vimos aquí a facer gala da inclusión educativa da Xunta de Galicia. Por lo tanto, esta é unha tónica habitual, porque ata os propios tribunais recoñecen que se levan a cabo prácticas que son discriminatorias. E o di claramente a sentencia. O di claramente a sentencia. Por iso se anulou. Por iso o fallo, que xa está directamente de aplicación, establece esa cuestión. E nos hoxe aproveitamos para, xa que dentro deste mare magnum de debate no que a Xunta de Galicia ven a recoñecer de facto, non de maneira específica, que se cometeu un erro, a verse así reivindicando e exixíndolle tamén á Xunta de Galicia que respete a educación inclusiva en todos os seus termos, tamén no que ten que ver no marco das axudas que se conceden para o material escolar e os libros de texto, que non haxa ningún tipo de discriminación indistintamente do centro que vaya o alumno ou alumna, porque o que se dá a axuda non é ao centro educativo, é ao alumno ou alumna, e isto ten que facerse en igualdade de condicións. Non sei se isto é atrevemento ou coñecemento, pero de momento ler sabemos, e o di claramente, unha condena á Xunta de Galicia por unha discriminación evidente, e iso non se pode consentir. E imos a seguir reivindicando, como fixemos hai semanas, que se rectificara por parte da Xunta. Seguiremoslo facendo no caso da educación inclusiva para que o material escolar e os libros de texto non sexa unha medida discriminatoria dependendo do centro educativo no que se estea. E farémolo con cada unha das medidas que produza unha indefensión, unha discriminación para calquera alumno, para calquera alumna, para calquera cidadán ou cidadá de Galicia. Iso é o que faremos dentro do Partido Socialista para realmente chegar ao punto de non ter que vir aquí arrastrando os pés porque a sociedade civil, os grupos de oposición e tamén a comunidade educativa se alzou contra unha medida que non fora informada, que non fora desenvolvida para que realmente tivera os seus froitos, porque entendo que as desgravacións fiscais apróbanse para que repercutan beneficiosamente nas persoas ás que vai dirixidas. Se non se informa a esas persoas, de nada sirve. Estos son como as axudas que pon en marcha a Xunta de Galicia, como as axudas de infravivenda. Queren apostar por unhas axudas nas que queren apostar por esas persoas que non chegan aos recursos mínimos, pero, sin embargo, unha persoa que ten unha pensión non contributiva non entra dentro desas axudas. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Por lo tanto, temos que xustar o marco normativo á política que se vende. Iso é o que hoxe nos reivindicamos aquí. Por lo tanto, apostaremos e apoiaremos esta modificación non para enmendar a Xunta de Galicia e non para sacarlle as castañas do lume ao señor conselleiro, a Xunta de Galicia nin ao presidente da Xunta, sino porque todas as familias necesitan que esas promesas que fai a Xunta de Galicia se fagan realidade. Grazas, presidente. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidente. Isto é un libro de texto e non un obxecto de luxo.
É algo habitual, ordinario, para a vida de moitas persoas. Todos e todas nós convivimos con isto moitos anos da nosa vida. De feito, quen aquí é pai ou nai renova a suscripción. As e os que somos profes xa nin que dicir. E isto realmente, insisto, é un instrumento de mediación no proceso de ensino e aprendizaxe, compatible hoxe con outros métodos, compatible con outras cuestións, porque a sociedade e o ensino cambiaron, pero desde logo absolutamente imprescindible. É unha ferramenta que abre portas, unha ferramenta coa que aprender, coa que entender, e en tempos, ademais de mentira e desinformación, é unha fonte de verdade. E hoxe non debemos deixar, polo tanto, que o dedo nos impida ver a lúa. Fora de arranxar unha chapuza legislativa do Partido Popular, que tamén o debate de fondo é outro. O debate de fondo é que valor lle damos a isto. Que importancia no centro da sociedade lle damos a un libro de texto e o que significa, non o obxecto en sí, senón o que significa. E por iso, nós neste debate queremos insistir en se ten sentido que isto se someta á desgravación fiscal ou se nunha sociedade avanzada, nunha sociedade que fortalece o ensino público, sendo o ensino público gratuito, debe ser xa unha cuestión, unha ferramenta fornecida de forma directa e gratuita no ensino público de forma que garanta a igualdade entre o alumno entre os alumnos, non? Ese, polo tanto, é o debate de fondo que nos queremos incorporar de novo a este debate. E temos clara a resposta. Para nós acceder a este material imprescindible para o proceso do ensino ten que ser gratuito. Así o era cunha metodoloxía vanguardista hai 20 anos co goberno bipartito, e foi o Partido Popular quen decidiu aplicar, insistimos, a tesoira ao chegar ao goberno, ser campións dos recortes e, polo tanto, furtar esa medida. Nós, desde logo, insistimos en que iso funcionaba. E o problema é que nesa crise financeira non só eliminaron a gratuidade dos libros de texto coa que estudaron algúns dos deputados e deputadas que hoxe se sentan nestas bancadas, senón que fixeron máis cousas. A Xunta do Partido Popular reduciu o salario do profesorado, a Xunta do Partido Popular aumentoulle as horas lectivas ao profesorado, somos hoxe a única comunidade do Estado que aínda non as recuperou, e ao mesmo tempo que eliminaban a gratuidade dos libros de texto facían máis cousas, non só a Consellería da que hoxe é responsable o señor Rodríguez, senón tamén desde os propios servizos centrais dos que son responsables vostedes, desde a Consellería de Facenda, señor Corgos. E non o di o BNG, di o propio Consello de Contas. Informe do Consello de Contas. A Xunta de Galiza foi a cuarta autonomía que máis reduciu o persoal público entre 2009 e 2019. Iso, traducido ao sistema educativo, o sistema educativo obrigatorio, as etapas obrigatorias, significan neste período de tempo 2.500 docentes menos na etapa non universitaria. Polo tanto, onte recortaron dereitos e hoxe venden unha esmola como se fora a panacea para facer unha manobra de distracción da situación na que deixaron hoxe o ensino público e non enganan a ninguén. Isto está mal feito e, desde logo, un parche. Insistimos, está mal feito porque o procedemento para tramitar a Lei de Medidas Fiscais Administrativas é convertido polo Partido Popular nunha atrapallada constante na que meten de todo, e iso é a súa responsabilidade directa. E ten narices que se veña aquí a manipular a realidade. Teño aquí, ademais, a emenda subsanada no debate o que se refería ao señor portavoz do Partido Popular, que efectivamente pois era un erro onde se puxo emenda de sustitución a unha emenda que era de engadido. Emendas registradas en prazo, que xa é bastante máis do que fixo o Grupo Parlamentario do Partido Popular na tramitación da Lei de Medidas Fiscais Administrativas. Así que, polo tanto, un pouco de rubor que, de non ser polo Partido Popular, en Galiza e no Estado, hoxe os galegos e galegas terían unha AP9 libre e gratuita. En fin. Pero está mal feito, insistimos, non só por iso, senón polo fondo desta cuestión. Primeiro, porque é un parche que, por certo, non chega a todo o mundo. Non me refiro a rendas máis altas, senón a esas galegos e galegas que quedan no limbo entre as axudas directas e esta medida. En segundo lugar, hai que recordar que un alivio a posteriori, en diferido, que no momento de setembro, cando as familias teñen que desembolsar alrededor de 400 euros para o inicio escolar, cando teñen que desembolsar alrededor de 200, 250 como mínimo para o material
material escolar e para libros de texto, pois ese alivio en diferido de máximo 105 euros a futuro, tendo en conta un contexto no que nos 10 últimos anos a cesta da compra e os prezos incrementaron ata un 50%, pois desde logo é un alivio escaso, escasísimo, por non dicir que é absolutamente insuficiente. En terceiro lugar, pois tamén hai que recordar que está mal feito, sobre todo porque non ten para nós sentido empregar a política fiscal para isto. Quero recordar que a fiscalidade ten dúas funcións. A primeira é máis elemental, que todas e cada unha de nós contribuamos desde a nosa posibilidade de riqueza ao sistema público, o ensino público, a sanidade pública, etcétera, etcétera. Niso xa o Partido Popular sabemos que ten outras prioridades, que por iso teñen un modelo fiscal que drena cada ano case 800 millóns de euros das arcas públicas, que impide ese ingreso nunha parte moi importante de contías que poderían evitarse a través doutra fiscalidade, que por riba se dedican a renunciar a unha quita da débeda de 3.000 millóns de euros. Pero a segunda función da fiscalidade é tamén axudar a modelar a sociedade que queremos. E poño exemplos. Ten sentido que unha empresa contaminante teña que pagar máis que unha empresa que non contamina? Pois evidentemente sí, porque é unha forma de incentivar que se renoven, que se actualicen e que melloren as súas maquinarias. Ten sentido que unha empresa innovadora teña desgravacións en materia de IRPF e Seguridade Social? Pois ten sentido para incentivar que teña máis capacidade de innovación. Pero ten para nós algún sentido que esta medida, que podería habilitarse de outra maneira, sexa a través dunha deducción fiscal? Pois ningún. Entendemos que é unha medida propagandística, tan propagandística que se dedicaron a vendela máis que a facela práctica, cun alivio escaso, ademais, en comparación co que suporía a gratuidade de textos. Nos insistimos en que hai capacidade para recuperar esa medida. A Consellería de Educación ten un orzamento de máis de 3.000 millóns de euros e isto custaría alrededor de 40. Poden iniciar vostedes, por exemplo, a reducción dos concertos educativos, nos que gastan case 400 millóns de euros neste orzamento. Poden iniciar a retirada de apoio ao profesorado de religión, no que gastan tamén 30 millóns de euros, ou poden vostedes eliminar outros beneficios fiscais, como os beneficios que teñen os patrimonios máis altos e que nos custan case 40 millóns de euros cada ano, e así financiar unha gratuidade que contribuiría a que realmente o ensino sexa universal. É curioso porque nos peores momentos da crise financeira vetaron recuperar esta medida na pandemia da COVID-19, vetaron recuperar esta medida no ciclo de crise de prezos enorme que arrastramos nos últimos anos, e cabería preguntarse por que agora veñen cun parche, por que agora? Mais alá da falta de iniciativa política dun goberno que nun debate do Estado da Nación nos vendeu esta medida, uns CIM móviles que privatizaron e tardaron un ano e pico en poñer en marcha, e máis parques para cans, basicamente. Non houve outra medida de calado nese debate do Estado da Nación. Pero máis alá diso, digo eu por que pasa isto. Pois pasa porque é unha manobra de distracción. É unha manobra de distracción de cales son os problemas hoxe en día no sistema educativo e de como está o noso sistema educativo a día de hoxe, despois de tantos anos de medidas antisociais e de medidas contrarias aos seus intereses. E alégrome moito que estea connosco o señor Rodríguez, porque hai que recordar que levamos un curso inédito en movilizacións do profesorado, inédito en movilizacións de AMPAs e de asociacións de pais e nais, xa non só polas condicións nas que desenvolve o profesorado a súa actividade no día a día, xa non só polas necesidades de apoio educativo especial que temos traído unha e outra vez a este Parlamento. É que non hai semana que este grupo parlamentario non traia a esta Cámara o caso dun instituto ou dun colexio que está caendo a cachos. Esa é a metáfora da situación no noso ensino público. E hoxe é martes, señor Rodríguez, é martes negro, supoño que o sabe, que hoxe está mobilizado o ensino público galego, a comunidade educativa, reclamando melloras, reclamando que vostedes os escoiten, ademais, porque non escoitan porque a maioría sindical non é afín a vostedes, pero é democrática, escollida polo profesorado. Están demandando cuestións esenciais, como recuperar horario lectivo precrise, como recuperar masa salarial, como ter ratios máis baixas para poder atender mellor o máis importante, que son os nenos e nenas do sistema educativo. Reclamando menos burocracia, reclamando medidas para blindar o ensino público. E iso, apostar por esa vía, recuperar a gratuidade dos textos, é realmente defender o ensino público. Esa necesidade non hai que na tape.
esta chapuza fiscal parcial, aínda que se corrixa nesta lei, corrixe un erro puntual, pero non corrixe o erro maior, que é renunciar a esa medida que sería realmente xusta para todo o mundo. Polo tanto, remato xa a miña intervención, imos dicir sí a esta lei para solventar este problema que suporía unha discriminación para centos de galegos e galegas, pero imos seguir traballando para que isto sexa un dereito e non sexa un obxecto de luxo. Isto non é un obxecto para desgravar no IRPF. Isto é algo que debe estar garantido, igual que o ensino público, de forma directa desde a Xunta de Galiza, con profesorado suficiente, con ratios máis baixas, con condicións dignas nos centros educativos e, sobre todo, con condicións para que poida haber un ensino avanzado e propio do século XXI. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos. Moitas gracias, presidente. Emenda de sustitución. El Pleno del Senado insta al Gobierno a iniciar los trámites para la anulación de la prórroga de 25 años otorgada a la concesionaria de la AP9 y a asumir la gestión directa de la autopista y la supresión de los peajes. Gobierno español, como se pide en esta iniciativa redactada en perfecto castellano y registrada por el Bloque Nacionalista Gallego en el Senado. O que pasa que, claro, as confusións do BNG son erros, a do resto, chapuzas. Mire, señorías, eu creo que sometemos a consideración deste Parlamento unha lei extremadamente sinxela na súa redacción, e creo que é extremadamente razoable no obxectivo que persegue. En consecuencia, pois penso que calquera persona sensata esperaría un apoio unánime a unha lei que o único que pretende facilitar as familias galegas que de boa fe utilizaron o pago en efectivo para mercar os libros dos seus fillos que non se vexan privadas por un defecto, por unha cuestión formal dunha deducción fiscal a que teñen dereito. Como saben, en aras a máxima transparencia fiscal, o explicou fai un momento o conselleiro, fai anos que as administracións establecen como principio xeral que para acceder a desgravacións ou bonificacións fiscais non caben os pagos en efectivo, un plantexamento que o único que persegue é dificultar a fraude. É lóxico, é razonable. Por qué? Porque así se impide o uso de diñeiro de orixe irregular para acceder a beneficios fiscais. Non vai a ser que alguén lle dé por comprar os libros en B ou en negro, verdade? E ao mesmo tempo se garante que só acceden a esos beneficios aqueles contribuintes que cumpren cos requisitos establecidos e que realmente efectuaron o gasto, quer decir, que non vexa unha familia que si ten posibles, que como paga unha factura alta e despois ve que non se a pode deducir, ya pasa o irmán, un primo ou un amigo que pasaba por ali. Parecen cuestións bastante razoables. No caso concreto que nos ocupa, a compra de libros produciuse meses antes da aprobación e publicación da lei, e iso levou a algunhas familias por descoñecemento pois a pagar en efectivo os mesmos, descoñecendo as consecuencias que iso podía conlevar. E nós creemos que non hai que castigalos por iso. Lamentablemente, o que debería ser unha solución legal e sinxela para beneficiar as familias galegas, pois para a oposición galega non é máis que outra ocasión para facer o que máis lle gusta facer: ruído. A realidade é que dá igual o contido da medida, dá igual o instrumento que se utilice para tramitala, dá igual se están de acordo ou en desacordo con ela, dá igual incluso se a votan a favor ou en contra. Fagamos o que fagamos, a única certeza que teñen os galegos é que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista de Galicia nunca deixarán pasar unha oportunidade para a confrontación, para o ruído e para a discusión estéril. Son
Son vostedes o matrimonio vangal da política galega. Sempre negativo, nunca positivo. É o que poden esperar de vostedes os galegos. Oye, aprobamos unha deducción fiscal por adquisición de libros de texto e material escolar. E vostedes a criticaron. Tivemos a osadía de introducir esa medida fiscal nunha lei de medidas fiscais. E vostedes tamén o criticaron, porque vaya o atrevemento. Agora introducimos unha mínima modificación de carácter temporal para facilitar que as familias que se beneficien desa medida, e vostedes a volven a criticar. Eu este Nadal preguntábame un dos nenos da casa que facía o Grinch o resto de ano cando non estaba fastidiando as Navidades. Está traballando na bancada de esquerda da oposición galega no Parlamento de Galicia. É que non se pode estar todo o día en contra de todo. É unha cousa alucinante. É unha incapacidade para chegar a algún tipo de acordo ou recoñecer algunha cuestión. Pero se acabamos de pasar o entroido e hasta foron capaces de amargarse porque un conselleiro decidiu vestirse de muller un día con un traxe galego. Te podes disfrazar de andaluza, te podes disfrazar de brasileira, te podes disfrazar do que queiras, pero se pon o conselleiro un traxe de galega é unha ofensa ao povo galego. Son vostedes a amargura personificada. Digo yo de verdade. Fágano ver, home. Alegría, ríanse. Disfruten da vida, home, que non todo isto é un val de lágrimas, de verdad, que cousa. Hoxe viñeron aquí preocupados e moi compunxidos, porque, claro, creamos certas dificultades, as familias galegas están sufrindo, que inseguridade, como poden xogar vostedes con elas. Eu quero recordarlle hoxe, quero recordar aos galegos o que estaban dicindo vostedes desta deducción fai apenas 2 meses cando estábamos aprobándoa. Porque vostedes afirmaban que isto era unha das medidas do goberno de Alfonso Rueda para beneficiar os ricos. Formaba parte dese paquete de 700 millóns de euros que se cansaron aquí de repetir que era para beneficiar os ricos. Hai que ter moito atrevemento e moi pouca memoria para vir a aparentar hoxe preocupación por unha medida que vostedes afirmaban que estaba pensada exclusivamente para beneficio dos millonarios. Pero que... Non me diga que non, señoría, que vostede foi unha das que fixo alusión concreta a ese tema. Hai que ter moito atrevemento. Como hai que ter moito atrevemento para facer o que fixeron estes días, moi pouca memoria para vir aquí a dar leccións de calidade legislativa. Os mesmos que están defendendo un goberno que, por certo, un goberno, é verdade, o goberno de España non presenta lei de acompañamentos, porque, claro, a lei de acompañamentos ten que acompañar a unha lei de orzamentos, e como levan 3 anos incumplindo a súa obriga constitucional de presentar un orzamento, neso non incurren. Home, vostede o sostén, señora Pontón, a ver se vai ser presidente porque o votei eu. Non, puxo vostede, é que non, vostede é moito de poñer aos cargos no sitio e depois desenténdese deles, o que pase non pasa nada. Iso sí, tamén lle recordo que vostedes inventaron a súa propia lei de medidas. Chámanse decretos ómnibus e aprobaron ata 9. Se quere lle recordo algunha das cousas que metían neses decretos ómnibus. Mire, teño aquí un precioso donde nos metían as axudas a Dana e as bonificacións con transporte público que o Partido Popular apoiaba. Pero claro, vostedes o meteron coa fin da prórroga as baixadas do IBE, polo tanto unha subida de impostos ao conxunto dos cidadáns, un palacete que iba para o NV, maior protección aos ocupas e ademais recortaban a financiación das comunidades autónomas. Iso si é calidade legislativa. Ou cando mezclaron o aumento xeral das pensións con medidas como o financiamento territorial ou novas medidas para evitar desafiuzamentos aos ocupas. Eso son vostedes que veñen a dar aquí leccións. Mira, a deducción por compra de libros é unha medida acertada que foi perfectamente planificada, deseñada e redactada, e por iso temos a vontade de mantela no tempo, de cara ao futuro, exactamente nos mesmos termos
en que foi aprobada por este Parlamento de Galicia, porque co introducimos hoxe é unha excepción de carácter limitado, temporal, e que se aplicará exclusivamente este ano para non causar un problema a centos de familias que actuaron de boa fe. Non hai ningún erro que xustifique a súa aprobación, o único erro sería facer oídos xordos a todas esas persoas e non atender a demanda das familias, e nós non imos incurrir nese erro. Por iso me sorprende que se atrevan a falar desta medida nos termos que escoitamos desde fai algúns días, sobre todo se temos en conta que nin a medida orixinal, nin a modificación temporal que hoxe introducimos recibiron ningunha soa emenda da oposición. Era previsible, escoitamos hoxe aquí. Home, sendo previsible, eu pregunto, como é posible que os superdotados deputados do BNG, tan listos, tan preparados, donos dun coñecemento enciclopédico e casi omnisciente, non advertisen no seu momento este erro? Como é posible que o Partido Socialista de Galicia, que conta nas súas filas con letrados que farían palidecer a Fuentes, Quintana, García Enterría e o mesmísimo Oliverio Wendell Holmes, non tuveran reparado nesta tacha? Tuveron tempo, de abril a decembro, dixo vostede, señoría. Supoño que vostede se despistou. Estaría redactando iniciativas ao peso, que é o que lle gusta vir a presumir aquí, e esqueceuse de revisar cousas sobre unha medida que parece ser que o tiña preocupadísimo. En fin, vir aquí a falar de chapuzas, eu creo que hai... Chapuzas son outras cousas. Mire, chapuza é vir aquí a presumir de compromiso co ensino público e a pedirnos que recuperemos unha medida do bipartito. Eu recupereina. Último orzamento do bipartito. Programa de préstamo universal de libros de texto. 14,4 millóns. Oye, vamos a ver o compromiso do señor Rueda no orzamento que aprobou este ano. Adquisición de libros de texto, 9,6 millóns. Axudas de material escolar, 7,2 millóns. Fondo solidario de libros de texto, 14,8 millóns. Deducción que hoxe aprobamos, 6,5 millóns de euros. Gratuidade de matrículas universitarias que foron conxeladas, por certo. 14 anos, un aforro para as familias de 20 millóns de euros. Gratuidade das escolas infantís universal para todos os nenos galegos, 65 millóns de euros. Bipartito, 14,4 millóns de euros. Partido Popular, presidido a Xunta por Alfonso Rueda, 123,1 millóns de euros. Pero quen ten compromiso aquí co ensino público e gratuito? O que pon 123 millóns ou os que poñían 14,4? Pero que broma esta, home, pero que broma esta? Mire, eu, en fin, creo que de erros e de chapuzas iso non vou discutir con vostedes, saben máis que ninguén. Tivemos a señora voceira do Goberno na sombra o pasado pleno afeándolle ao presidente os danos que causaban a modificación do canon eólico que non estaba en vigor. Recordamos todo aquela indignación que amosaba a súa número 2 porque non estaba feito, non estaba licitado en Galicia este centro de autismo en Friol, que decían que non estaba nin licitado, e de repente empezaron a ver ladrillos, edificios feitos, levaron un susto, rectificar aínda non rectificaron. Veñen aquí a dar leccións de democracia, de carácter, de talante, de non sei que, os mesmos que, por certo, levamos esperando uns cuantos días, votaron en contra de que se condenase aquí a vandalización de sedes do Partido Popular e de todos os partidos galegos e aínda non foron capaces de condenar o ataque ao busto do señor Fraga, que nos gustaría, temos unha proposta arriba da mesa para unha declaración institucional, eu espero que non la apoyen. En fin, erro é pensar que están vostedes aquí para arreglar algún problema dos galegos. Iso sí que é un erro. Nós, nese erro que incurren vostedes, non vamos a incurrir, vamos a aprobar esta norma e vamos a garantir, unha vez máis, que as axudas ao ensino público galego estén entre as mellores, sen ninguna dúbida, que existen no conxunto do Estado. Gracias ao Goberno que preside Alfonso. Gracias.
Sí, para que quere a palabra, señora Presas. Denlle voz ao escano da señora Presas. Quería pedir a palabra conforme o regulamento do Parlamento Galego, artigo 76.1 de inexactitudes. Cual é exactamente a inexactitude? Foron varias, pero por seleccionar e non... Que foron varias, pero por seleccionar o portavoz do Partido Popular referiuse á Cámara equivocada nunha acusación ao BNG e obviou un erro que eu quería explicar. Cual é exactamente esa inexactitude? Pois para comezar referiuse inicialmente ao Congreso da Ase dos Deputados cando o erro tivo lugar no Senado Bueno, eso é o que explica eso é debate político. que o que el leu estivera en castelán, porque quero recordar que no Senado non se pode falar en galego grazas aos votos do Partido Popular e de Vox. Eu me di conta deso tamén, pero bueno. De acordo, entón pido conforme o 72.2 e pido a lectura do documento ao que eu me refiro. Pero o documento que se referiu vostede foi o que leu xa o... Non, pido a lectura do documento. Non, xo leu o señor Pazos. Pido a lectura do documento, número de entrada 69.770 no registro do Senado. Eso sería outro artigo. É o que acabo de dicir, que como non me dá conforme o 73.1, que yo pido conforme o 72.2. Usted pediume, en principio, é que se me baila cos artículos tamén me confunde. Non, é que se me denega con un, probo con outro. Un momento, un pouquinho de tranquilidade. Como me dixo que non o 76.1, usted pediume primeiro por inexactitudes. No, por favor. Usted pediume primeiro por inexactitudes. Eu lle preguntei, déxeme falar, por favor. Lle preguntei, cal é a inexactitude? E vostede me dice, a inexactitude é que o señor portavoz do Grupo Parlamentario Popular leu un documento que estaba en castelán e que facía referencia ao Congreso. Non, que na súa primeira intervención referiuse ao Congreso... Non era este Parlamento, o Congreso ou o Parlamento Nacional, leu un documento manipulando a realidade. O Senado, perfecto. E qual é o problema? Ele é libre de ler o que queira. Non, pero eu quero corrixir porque hai unha subsanación de erros que manipula para manipular a posición política do BNG. No debate é libre, o documento xa o leu. Ele é libre. Pode ler o que queira. Ele pode esgrimir cualquier documento. Foi o que fixo, como algunha vez esgrime aquí cualquier outro documento. Señor Presidente, por favor, sei perfectamente o que di o regulamento do Parlamento Galego e o que lle estou dicindo é que hai unha inexactitude porque hai unha corrección de erros a ese erro que cometeu o BNG e que eu expliquei na miña primeira quenda e que despois o señor Pazos manipulou e eu quero aclarar a posición política do meu grupo parlamentario. Foi o que leu. Está pechado este debate. Está pechado. Imos vamos a votar o proxecto de lei de medidas excepcionales de carácter fiscal votamos. Toquei o timbre, non? Elena, toquei, sí, vale. Presente 70 máis 1, afirmativamente 70, hai unha abstención, polo tanto queda aprobada o proxecto de lei de medida excepcional de carácter fiscal. Rematou aquí a votación e continuamos co segundo punto da orde do día, que é o de comparecencia, neste caso do Conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, por petición propia para informar sobre a situación xeral do servicio ferroviario en Galicia. Para elo ten a palabra o Conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, don Diego Calvo Pouso. Cando queira. Grazas, presidente. Señorías, comparezo a petición propia nesta Cámara para dar conta da situación xeral na que se atopa a prestación do servicio ferroviario en Galicia, motivado polos problemas acumulados nas últimas semanas con máis incidencias das que xa son habituais nos trens. Hai 8 meses, no pasado mes de xuño, comparecía nesta Cámara precisamente para falar de transporte. Repasando aquela intervención, decátase rapidamente de que ningún dos problemas aos que se facían referencia naquela intervención
se teñen solucionado durante este tempo. Ningunha das demandas que trasladábamos ao Goberno Central foron atendidas. É dicir, todo sigue igual, ou mellor dito, sigue un pouco peor do que estaba hai 8 meses, porque se sumaron novos problemas e, por conseguinte, a lista de demandas desatendidas por parte de Renfe, de Adif ou do Goberno é aínda maior. Así que seguen sen recuperarse os servizos suprimidos durante a pandemia, mantéñense os incumprimentos de horario na maior parte dos viaxes, a oferta de frecuencias e de prazas no eixo atlántico segue sendo insuficiente pese ás promesas, mantense o agravio con Ferrol e se sumou porque se suprimiu a única conexión directa que tiña con Madrid, ao que hai que sumar a recente eliminación de conexións en Vilagarcía e Santiago dende o pasado 6 de febreiro. Habilitáronse algún autobuses, pero deixáronse en alternativas paradas intermedias como Padrón, Pontecesuras ou Catoira. A suspensión do servicio entre Ferrol e A Coruña polo accidente dun tren de mercadorías, supostamente tamén por traballos de inspección nas vías, e averías e incidencias do máis variado durante este tempo. Hai de todo tipo. Cancelacións de servicios pola liña do Miño, a reducción do traxecto e de frecuencias do tren Celta durante bastantes semanas, a cancelación intermitente do antigo FEBE, que isto merece iba a decir unha comparecencia, pois casi merece unha comparecencia aparte. E as continuas incidencias entre Ourense e Ponferrada provocando cortes de circulación ferroviaria. Pola caída dun noiro na estación de Santo Estevo do Sil, en Pantón, o desprendemento de terras en O Freixeiro, en Quiroga, o incendio no túnel de Montefurado, o enganchón do pantógrafo dun tren coa catenaria entre Montefurado e San Clodio a semana pasada. E nada de isto é novo, nin responde a un momento concreto. Non, porque sempre é a mesma historia. Sempre é recorrente. O bloqueo dunha porta retrasou en maio de 2024 a saída dun talgo Abril dende Vigo, se averiou o RMTS en xaneiro de 2025, nese mesmo mes 28 circulacións entre Madrid e Galicia quedaron inoperativas porque non cargaban as baterías do Abril, afectando a máis de 14.000 viaxeiros. E en marzo de 2025 parou unha locomotora en Monforte porque esta vez quedou sin combustible. Houbo que seguir o traxecto en autobús. En alta velocidade os problemas de puntualidade son constantes. Durante o ano 2024 a media de retrasos en Galicia era claramente superior á media estatal. O 77% dos trens Abril non cumplían os horarios, o 77%. Donde van aqueles tempos donde o AVE era sinónimo de puntualidade e nunca fallaba? Donde van aqueles tempos? Sirva de exemplo un caso extremo do AVE entre A Coruña e Madrid en novembro do 24, que tardou nada máis e nada menos que levou 7 horas de retraso respecto ao horario previsto. Tan habituais eran esas incidencias que Renfe tivo que modificar a súa política de indemnizacións. É certo, botándolle a culpa ao resto de operadores, porque Renfe non tiña ningún tipo de culpa. Por iso nos vimos obrigados este grupo parlamentario a introducir no Congreso unha emenda á Lei de Mobilidade Sostible que obrigaba ao Goberno Central a recuperar os anteriores criterios. Pese a iso, que tiña que entrar en vigor xa dende principio de ano, Renfe sigue sin modificar a súa política de indemnizacións e sigue con eses criterios cambiados para non ter que indemnizar os pasaxeiros. Pero hai moito máis. Pese ao prometido, non se aumentaron as frecuencias entre Galicia e Madrid. Seguimos coas 11 mesmas frecuencias, con outros trens de maior capacidade, pero as mesmas frecuencias. E o AVE a Lugo, pois sigue sen chegar. Sigue sin chegar porque a línea entre Ourense e Lugo non está preparada para elo, nin o vai a estar. Nin o vai a estar. Nos este ano remataremos as obras dunha intermodal na que estamos traballando xunto co Concello e xunto con Adif, pero hai que decir alto e claro que o AVE a esa intermodal de Lugo non vai a chegar. Non vai a chegar porque o Goberno Central decidiu non dotar o trazado de alta velocidade entre Ourense e Lugo. Non se fixeron as variantes que estaban previstas e a velocidade media entre Ourense
E Lugo dista moito de ser nin alta velocidade, nin velocidade alta, nin velocidade media, porque vai a chegar a percorridos de 60 km por hora. En fin, pero se isto é complicado para a cidade de Lugo, non queremos, vamos, imagínense vostede como está a cidade de Ferrol. En Ferrol non temos intermodal, e máis, non temos firmado nin siquera o convenio para poder construir a intermodal. É a única das 7 cidades en Galicia que non temos firmado ese convenio, pese a que llo pedimos en reiteradas ocasións o propio ministro, o comisionado do corredor, o presidente de Renfe, que o ministro se ten comprometido cando chegou naquel tren a Coruña, naquel abril a Coruña, finais do 24, pero a día de hoxe non tiveron tempo para firmar ese convenio. Tanto decide o Goberno Central que a instancias tamén do Concello foi a propia Xunta de Galicia que fixo un estudio para mellorar a mobilidade do transporte ferroviario nesta comarca e a súa conexión con Coruña, estimado en algo menos de 300 millóns de euros. Fíxense vostedes que esta é unha inversión relativamente pequena e asequible para o que estamos acostumados nas inversións ferroviarias. Un documento que era unha proposta, ni moito menos cerrada, que foi presentada tamén aos grupos municipais do Concello de Ferrol e que, tras un debate, máis ou menos foi aceptada. Pero, repito, é un punto de partida que seguramente podería ser moito máis ambicioso, seguro. De feito, o presentamos como o mínimo necesario para facer atractivo a circulación do tren entre Ferrol e A Coruña. Foi, casualmente, o Partido Socialista o que quería que fose máis ambiciosa, aínda que despois reculou, e tamén lle vale como punto de partida. Yo presentamos ao Goberno, pedimos reunións para poder presentarlo, para poder discutilo. Levamos 6 meses esperando polas reunións e non temos ningunha contestación. Pero ningunha. Ni siquiera se dignaron a contestar que tiñan recibido esa proposta feita por unha enxeñería para mellorar a conexión. Entre Agudiña e Vilagarcía non recuperaron tampouco os servicios eliminados e hai que lembrar neste caso a resposta de Renfe cando dixo que estaba disposta a recuperar as frecuencias ou digamos que os trens na Agudiña, pero para iso tiñan que pagar a Xunta de Galicia, a Junta de Castilla e León e as Diputacións de Ourense e de Zamora. Este é o trato que recibimos por parte do Goberno do Estado, este é o trato que recibimos por parte de Renfe, unha resposta insólita. E a verdade que sempre falta o de sempre, que é información directa, clara e transparente sobre o que pasa e, sobre todo, por que pasa. E tamén cales van a ser as medidas que se van a poñer en riba da mesa para que deixe de pasar. E o que pasa é o de sempre, que o trato que o Goberno do Estado do Partido Socialista lle dá a Galicia non é o mesmo que o trato que o Goberno Socialista lle dá a outras comunidades, sobre todo as que están, as poucas que están gobernadas polo Partido Socialista. Aquí, en Galicia, se pode suspender o tráfico ferroviario e non se lle dá alternativa aos usuarios. Non pasa nada. Renfe xustificou a súa inanición alegando que as condicións climatolóxicas eran adversas para o transporte ferroviario e tamén para establecer un transporte alternativo por estrada. Que non eran capaces de garantir a totalidade de prazas que tiñan vendidas nos trens a través de transporte por estrada. E, polo tanto, como non podían garantizar o número total de billetes vendidos no tren, o que decidían era non poñer ningunha praza disponible para ningún viaxeiro, para que non houvese diferencia, supoño que sería. E a consecuencia que deixaron a máis de 14.000 personas que tiñan comprados os seus tickets tirados, olvidados e sin ningún tipo de alternativa. Por certo, o transporte urbano interurbano da Xunta de Galicia foi quen de establecer de xoves a sábado 98 reforzos e 4.125 prazas disponibles. Pero estas cousas non son iguais en todos os territorios. Tras o accidente de Adamuz, por suposto que se activou un plan alternativo de transporte para garantir a conexión. E xa non falemos de Rodalíes, porque cada vez que hai un problema en Cataluña, sexa cal sexa o problema, Renfe activa
ata 10 plans alternativos de transporte para garantir a mobilidade cidadán. Incluso activou un plan especial de comunicación para informar destes plans con 700 informadores nas estacións. Prácticamente o mesmo que se fixo en Galicia durante varios días despois de ter incomunicada a cidade máis grande de toda Galicia. Exactamente o mesmo. Aquí se eliminan servicios que non se sustentan sobre criterios técnicos e non se rectifica. Aquí se retrasa a liberalización das liñas que impide a entrada de outros operadores. Aquí, inda que tamén nos afecta o retraso nas entrega dos novos trens de ancho métrico, falo de FEBE, no resto de comunidades as viaxes son gratis. Aquí non. En Galicia é a única comunidade no que os usuarios de FEBE teñen que pagar. En Asturias non pagan, pero en Galicia sí. Aquí anúnciase estudios sobre a rede de proximidade ou cercanías. Se nos leva dicindo que vai a ser presentado mes tras mes tras mes. Eso sí, o que non falla nunca é que a Xunta de Galicia non lle dá ningún tipo de información. Non sabemos absolutamente nada. Ninguén se puxo en contacto con nós para falar deste asunto. E as peticións de información que facemos non son contestadas. Dirán vostedes que se pon a venda antes que a ferida? Pois non, xa o dixemos no pasado pleno nunha resposta oral. Nós non imos cuestionar nunca decisións que se tomen por seguridade, porque a seguridade dos viaxeiros e dos traballadores é sempre prioritaria. Faltaría máis. Non o fixemos cando en agosto, por mor dos incendios, se suprimiu o tráfico ferroviario entre Ourense e Monforte. Non o fixemos hai unhas semanas cando se cancelaron todas as conexións con orixen e destino en Vigo por culpa dos temporais. Non cuestionamos a cancelación. Nin siquiera por limitar a velocidade nun tramo de 28 km entre Ourense e Santiago, por reiteradas advertencias dos maquinistas sobre deficiencias na vía. Pero, como non podería ser de outro xeito, que antepoñamos a seguridade non significa que non pidamos explicacións e información sobre que se fai, como se fai e cando se van a solucionar eses problemas. Hai unha evidencia innegable. O transporte ferroviario en Galicia, aparte das incidencias, dos retrasos e da falta de frecuencias, adolece de inversión e de planificación. Este cóctel dificulta a mobilidade dos galegos e o desenvolvemento da nosa comunidade. Por moito que lles moleste a algúns, nós non imos deixar de facer o noso traballo, que non é outro que defender os intereses dos galegos. Hoxe mesmo salía unha noticia publicada onde o Tribunal de Cuentas advertía del potencial deterioro de los activos materiales de Renfe. Por moito que tenten agochar a realidade, por moito que tenten agochar as causas dos problemas ou incluso dos accidentes, a realidade acabarase impoñendo. Tamén merece un apartado aparte o corredor atlántico. O corredor atlántico merece unha atención especial porque é a crónica da desvergonza, a crónica do maltrato a unha zona, a crónica dun maltrato ao noroeste peninsular. E acaído facer unha breve lembranza do camiño andado. En 2017 se fragou unha alianza estratégica coas comunidades de Galicia, Asturias, gobernada polo Partido Socialista, e Castela e León, que nos permitiu incluir o noroeste peninsular no trazado dos corredores europeos de transporte de mercadorías, corrixindo un erro, efectivamente. En xaneiro de 2023 reforzamos esa alianza coa celebración dun encontro sobre o corredor atlántico baixo o lema unha estratexia conxunta para un proxecto común. Máis de 1000 persoas se concentraron en Santiago, do empresariado, dos portos, das plataformas logísticas das 3 comunidades autónomas e axentes políticos e sociais. Os presidentes Rueda, Mañueco e Barbón presentaron unha estratexia conxunta para o desenvolvemento deste corredor, estimando en aproximadamente 8.000 millóns de euros o orzamento necesario para facer as actuacións que se identificaban como prioritarias. Casualmente ese día, despois de telo reclamado durante moitos meses e meses, ese día o Goberno decidiu nomear un comisionado para o corredor atlántico. Benvido. O comisionado para o corredor mediterráneo levaba anos traballando e nós levábamos anos pedindo, xunto co presidente socialista de Asturias e tamén o popular de Castela e León, que se nomease tamén un comisionado para o corredor
Atlántico. Non queríamos ser máis que ninguén, pero dende logo que non queremos ser menos que ningún outro territorio. Estábamos cansos de que o Goberno Central sacara peito de invertir 7.000 millóns de euros no corredor mediterráneo e, sin embargo, no corredor atlántico apenas había uns centos de millóns de inversión. Por certo, ese comisionado que nomearon ese xaneiro de 2023, o señor José Antonio Sebastián, mantivo durante case 3 anos reunións con todo o mundo. Mantivo reunións con empresarios, con sindicatos, con todo tipo de plataformas, de persoas que paseaban pola rúa. Eso sí, coa Xunta de Galicia nunca tivo unha reunión en 3 anos. Tivemos que esperar 3 anos para que o señor comisionado do corredor se reunise coa Xunta de Galicia. O que amosa xa non unha desidia, sino unha falta de respeto que non se pode consentir. Nas contadas ocasións que coincidín co comisionado sempre foi no marco de reunións institucionais relacionadas co corredor Atlántico Noroeste, as que, por certo, sempre aproveito para pedirlle o famoso plan director detallado, non o PowerPoint que levan a algunha presentación na que podía falar do corredor atlántico ou podía falar de calquera outra cousa. Pese a insistencia, porque pódenme creer que son insistente, a día de hoxe, dende o ano 23 que está nomeado, estamos en febreiro do ano 26, aínda non dispoñemos do documento do plan director. É certo que nas últimas reunións sempre nos di que nos lo vai facer chegar, pero tamén é certo que a día de hoxe ainda non o temos. Debe vir andando. Esa é a transparencia e a lealdade institucional que practica o goberno de Pedro Sánchez, señorías. Despois desa xuntanza do ano 23 seguiron outras moitas, boa parte delas poñendo énfase na necesidade de avanzar a conexión con Portugal. Fíxense, en xullo do ano 2024, en Valença do Miño, o Goberno galego e a Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Rexional Norte de Portugal asinou un manifesto en defensa do impulso da liña de alta velocidade ferroviaria entre Vigo, Porto e Lisboa. En xuño do 25 acudimos ao segundo foro do Corredor Atlántico, onde solicitamos a incorporación do AVE Vigo-Porto na rede básica transeuropea para o ano 2030. Para non alongarme moito neste relatorio, refírome como final ao terceiro foro do Corredor Atlántico celebrado en Bruxelas en novembro do ano 25, ante o coordinador europeo deste corredor, François Baus, e representantes tamén portugueses e de España. Volvimos a reclamar prazos claros e investimentos para a conexión entre Galicia e Portugal. O pasado vernes, en Bruxelas, tivemos unha reunión co asesor do coordinador atlántico, Julie Bay, con doble obxectivo. Recibir a través do coordinador europeo do Corredor Atlántico información sobre as actuacións e inversións estatais do Fondo Mecanismo Conectar Europa, porque o Goberno non nola dá. E, en segundo lugar, convidar novamente o comisionado François Baus a que veña a Galicia para coñecer de primeira man as nosas necesidades. Porque este señor xa foi invitado polo Goberno do Estado a coñecer as necesidades do Corredor Atlántico. Pero levaron o País Vasco. Olvidaron só que o Corredor Atlántico dende o País Vasco hacia a esquerda peninsular tamén existe. Por lo tanto, o Ministerio non tivo a necesidade nin a delicadeza de presentarlle a totalidade do Corredor Atlántico ou visitar a totalidade do territorio. Nós o que lle ofrecimos ao comisionado que veña a coñecer Galicia, as necesidades de Galicia, para que coñeza realmente cales son as decisións e que poidamos acertar entre todos a hora de planificalas. Son moitas as necesidades que lle trasladamos. Precisamos unha conexión ferroviaria para os nosos principais portos, señorías. Está en execución a conexión do Porto Exterior da Coruña, pero temos que acadar tamén o recoñecemento do Porto de Vigo e do Porto de Ferrol como portos nodais na rede básica. Para a súa conexión este rematada no ano 2030. Non ten sentido ningún que o Porto de Vigo e o Porto de Ferrol non sexan
portos nodais. O normal é que as mercancías de Ferrol e da Coruña saian por Lugo e Monforte, por varios motivos. En primeiro lugar, pola distancia. En segundo lugar, porque deixaría máis libre o eixo atlántico, que está bastante saturado de líneas. Pero o comisionado do Corredor Atlántico e do Goberno de España parece ser que non o ve. E iso, a pesar de que o investimento necesario para mellorar esta conexión ferroviaria é asumible dende o punto de vista económico. Por outro lado, temos o Porto de Vigo. En 2024 alcanzou un récord histórico con 5,7 millóns de toneladas movidas, o que supuxo un incremento de 18% respecto ao ano anterior. Estes datos sitúano entre os 10 portos máis activos de España por volumen de mercancía non contenorizada. Este porto xera alrededor de 35.000 empregos directos e indirectos, e a súa actividade ten un impacto determinante no desenvolvemento económico da área metropolitana de Vigo. Ademais, Vigo pechou ano pasado con un movimento de 672.000 vehículos polo Porto de Vigo, o que supón un máximo histórico, terceiro récord consecutivo das súas contas, e o sitúan a día de hoxe como segundo porto español en tráfico de vehículos novos, só por detrás de Barcelona, señorías, cun potencial exportador para o sector innegable. Hai só uns días, a semana pasada, celebrouse en Bouzas o embarque do vehículo número 15 millóns. Levan saído 15 millóns de vehículos dende o Porto de Vigo, o que non fai máis que consolidar ese papel esencial exportador do Porto. Son datos obxectivos e por eso falan por si sós. E o Goberno de España non os coñece. Parece que non, porque o Porto de Vigo non forma parte da rede global, non é un porto nodal. A súa implicación e a súa inclusión como porto nodal nos permitiría ter mellor conectividade, ter prioridade na financiación con fondos europeos e unha maior consideración estratégica dentro dos plans de mobilidade da Unión Europea. Coa súa inclusión na rede básica sería máis factible o acceso a fondos do mecanismo Conectar Europa. No xunto coa Autoridade Portuaria de Vigo, Portos do Estado e tamén principais axentes políticos e sociais, se traballa para cambiar esta situación, con propostas sólidas que xustifiquen a súa inclusión. E non falamos só de automoción, con ser importante, senón que falamos de sectores tan necesitados como a pesca, tanto fresca como conxelada, elaborada ou a conserva. Pola contra, cal é a situación que nos atopamos? Pois que, a pesar da súa relevancia, o Porto de Vigo non foi incluído nesa rede básica. Esta inclusión impide que se poida acceder eses 3.143 millóns de euros que o Ministerio de Transportes repartirá entre o ano 25 e o ano 30. E a razón é que non acada o 1% do tráfico de mercancías da Unión Europea, que é un criterio que parece ser que a Unión Europea ten explicitado. Agora ben, hai outros portos que si son considerados nodais por parte do Goberno de España na súa proposta que non alcanzan ese 1% e, sin embargo, ese sí que son nodais. Ese sí que son nodais, porque aí se preocuparon de xustificar a importancia do porto. Pero no caso de Galicia, o Porto de Vigo non era importante para o Partido Socialista. Por eso non se preocupou de que ese criterio que se ten demostrado que se pode superar, no caso de Vigo non se superou. E nunha situación parecida está o Porto de Ferrol. Centos de millóns de euros de fondos europeos se levan invertido no Porto Exterior de Ferrol. Agora, na conexión ferroviaria ao Porto Exterior, máis de 100 e pico millóns de euros de inversión, dos cales 40 e pico son fondos FEDER. É dicir, fondos europeos que se invirten nunha infraestructura que se considera básica, por eso se fixo, de aí o seu coste. E que pasa a día de hoxe? Que tampouco é considerado un porto nodal polo Goberno de España. Se está a rematar esa conexión ferroviaria dentro do porto para sacar as mercancías do porto exterior ao porto interior. Suporá un fito comparable coa construción do porto exterior e volverá a ser referencia do norte peninsular. Sin embargo, o Goberno de España tampouco considera que debe de ser un porto nodal. Actualmente está de desenvolvemento unha terminal de contenedores de gran capacidade. Ten unha liña de atraque que permite chegar aos portacontenedores pos-Panamá destes que teñen un calado superior aos 20 metros. Non hai outro porto
que poda atender estes portacontenedores. Sin embargo, eso non é relevante para o Goberno socialista. Fai necesario que se poida conectar este porto co resto da rede. Hai dúas novas terminais de líquidos cun investimento de 30 millóns no porto exterior, pero tampouco importante. No porto de Ferrol está un dos principais asteleiros militares de España, donde se están a construir as futuras fragatas F-110. Tampouco é relevante, pese a que a Unión Europea considera que todo relacionado con defensa debe ser relevante e prioritario nas conexións. Sin embargo, para o goberno de Pedro Sánchez, para o goberno do Partido Socialista, non é importante. O porto de Ferrol é base da Armada Española. Tampouco é relevante para o goberno do Partido Socialista. Pero, en definitiva, para optimizar a saída de mercadorías dos portos de Ferrol e da Coruña, hai que mellorar a liña entre Ferrol e a Coruña, e despois a súa derivada por Betanzos hacia Lugo e Monforte, e tamén a saída de Bouzas do porto de Vigo. Estas son obras necesarias que non son incluídas e que nós queremos debatir e queremos que se nos diga por que o Goberno non considera que debemos de pelexar por estas líneas e por estas actuacións, pero non temos a posibilidade, porque o Goberno non se senta con nós. É prioritario sustituir tamén a rede ferroviaria nosa por un ancho internacional. Neste momento, o 80% ten ancho ibérico. Actuar neste senso entre Ourense e Santiago é prioritaria como unha fase inicial da migración total. En realidade, só suporía añadir un raíl, posto que as travesas existente a plataforma está preparada para acometer este cambio. E unha inversión moi razonable, preto de 50 millóns de euros entre Ourense e Santiago. Eso permitiría, ademais, que a competencia realmente pudera chegar a Galicia na prestación de servizos ferroviarios, porque a día de hoxe ningunha das operadoras ferroviarias están dispostas a estudiar a comunicación con Galicia, posto que só poden chegar ata Ourense, ou non dispoñer de trens de ancho variable. E aínda que encarguen os trens de ancho variable, o período de entrega desas máquinas e desas unidades fai inviable, lóxicamente, esa inversión a día de hoxe. Temos pendentes de execución obras importantes na variante de Ourense, que é fundamental para eliminar o punto crítico que supón a entrada na cidade das Burgas. Temos moi presente que calquera avería ou incidencia que se produza aí bloquearía a circulación do AVE entre Galicia e Madrid, que eses 8 kilómetros entre Toabodela e Ourense están a impedir rebaixar os tempos de viaxe a Madrid. E temos a conexión con Portugal. É outro dos puntos quentes que require un tratamento especial, señorías. É notorio o retraso da saída sur de Vigo. Se contratou o estudio informativo no ano 21. Estamos no 26. Levamos 3 retrasos na finalización do estudio informativo. 3 veces que se comprometen datas para ter finalizado o estudio informativo e 3 veces que se incumpre por parte de Renfe, por parte do Goberno, a posta a disposición dese estudio informativo, que non é máis que o primeiro paso para poder ter esa conexión. Do estudo informativo, xa non falamos do resto dos pasos. O tramo Vigo-Porriño aínda non ten ese estudo e o estudo entre Porriño e a fronteira portuguesa licitouse o pasado mes de agosto. O pasado mes de agosto. E aínda non temos nada avanzado entre o acordo bilateral que é necesario entre España e Portugal para facer a conexión a través dunha nova ponte internacional. Por iso, por moito que o Goberno central negue a evidencia, é certo que na tramitación actual o obxectivo da conexión do AVE entre Vigo e Porto é imposible chegar no ano 32. É imposible. Imposible, señorías, chegar no ano 32 como sigue mantendo o Goberno do Estado. O máis lóxico sería chegar no ano 38. E o Goberno do Estado o que fai é dicir que, como Portugal cree que vai peor, non lle preocupa porque vamos estar ao mesmo tempo. Pero a nós, sí. Nós queremos compromisos e queremos prazos.
Queremos prazos. Por eso é fundamental que a Unión Europea recoñeza ese carácter estratégico desta conexión. E sinto ter que dicir isto, de verdade, pero é unha realidade que non deixa de constatarse no tempo. Na nosa aposta pola conexión ferroviaria con Portugal temos máis complicidade e apoio do Goberno de Portugal, aínda cando cambia de partido político no Goberno, que do Goberno de España. Eso sí que é unha realidade. O mércores pasado, o novo alcalde de Porto ratificaba ao presidente da Xunta o compromiso do seu goberno de que a conexión de alta velocidade con Galicia se mantén en Portugal para o ano 32. Nós, desafortunadamente, ao outro lado da fronteira non podemos facer este tipo de afirmacións. Primeiro, porque non temos a información. Segundo, porque o goberno non está igual de implicado que o goberno portugués. E terceiro, porque, sabendo como están os trámites, ata o 38 non vamos a chegar. É evidente que no país veciño a vontade política desta conexión é moito máis clara. É máis, chegaron a decir que para eles era moito máis importante conectarse con España a través de Vigo que conectarse con España a través de Extremadura. Aí o deixo. Nós non estamos en contra de que se conecten con España e que as capitais europeas estén conectadas. Faltaría máis. Pero o que non queremos é que a conexión con Galicia, neste caso con Vigo, se retrase. Saben vostedes que no corredor atlántico se dixo nun momento por parte do comisionado que se iba a constituir un grupo de traballo técnico, no que iban a estar incluídos os empresarios, non sei cantas asociacións, e despois de pedirlo, dixo que tamén iban a incluir a Xunta de Galicia. Este anuncio foi en xaneiro do ano 25, é dicir, fai un ano e un mes. A día de hoxe non temos recibida ningunha comunicación de reunión por parte dese grupo de traballo. Ningunha. Non é que estén traballando e non fagan caso á Xunta ou non inviten á Xunta, é que non están facendo nada. Non se reuniron unha sola vez. E así está a situación. Onte mesmo levábamos ao Consello un informe sobre o estado actual das previsións das actuacións para a saída sur de Vigo. Seguen pendentes algunhas actuacións tamén, e isto xa cambiando de ámbito, na actuación entre Galicia e Madrid importantes, como completar a dotación de dobre vía. Hai 120 kilómetros de vía da conexión entre Galicia e Madrid que é vía única, o que limita a eficiencia e, lóxicamente, os tempos do viaxe. Esta circunstancia fai que a línea entre Madrid e Galicia teña ata un 75% menos de capacidade que a media do resto de corredores que existen en España. Unha vez máis, Galicia queda relegada por parte do Goberno do Estado. De feito, acabamos de coñecer que un proxecto de desdobramento de 32 kilómetros entre Villaverde, que está en Ourense, e Pedralba, en Zamora, que estaba en redacción dende hai 2 anos, se vai a dividir en 2, porque parece ser que a DIF acaba de atopar, despois de 2 anos, necesidades adicionais no contrato que fai necesario a súa división en 2 contratos. Esta é a situación do transporte ferroviario en Galicia. Nos encantaría poder vir aquí a anunciar acordos, a anunciar inversións ou a anunciar traballo conxunto. Créame que o intentamos, pero é moi difícil conseguir isto cando o interlocutor que o Estado pon á Xunta de Galicia, o comisionado do corredor, vota case 3 anos sin reunirse coa Xunta de Galicia. Que cando nos reunimos acabamos unha serie de compromisos que a día de hoxe, pois xa vai casi un ano aló dende a reunión, aínda non fomos quen de conquerir. E non vayan a pensar que o compromiso era invertir 8.000 millóns de euros en 2 anos, que eso, lóxicamente, sería moi complicado. O compromiso era, o principal, oiga, si vostedes din que teñen un plan director que vai invertir non sei cantos miles de millóns para poñer o noroeste peninsular conectado con Europa, a min pode que me valga. O único que lles pido é que me deixen ver o documento.
ver o documento. Porque no PowerPoint que poñen cando vamos a algunha destas presentacións aparece desbroces, sinales. Supoño que eso non estará incluído no plan director, porque se incluímos os desbroces e as sinais nun plan director do Corredor Atlántico, entón o que botas máis a cabeza somos nós. Probablemente esa sexa a razón pola cal non nos dan o documento. Ese era o gran compromiso que tiñamos co ministro diante e o comisionado do corredor, que nos ia pasar o documento. Señores, van varios anos. Que terá o documento este, que terá o plan director para non poder ser ensinado? Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Quenda dos grupos parlamentarios, en primer lugar, ten a palabra o representante do Grupo Mixto, señor Ojea. Gracias, Presidencia. Bos días de novo. Bueno, vou empezar cunha anécdota persoal, non? O outro día, cando houbo folga de maquinistas, estableceronse uns servicios mínimos, pois eu dirixime á estación de tren de Ourense para vir para aquí, precisamente, e, bueno, consultei os viaxes de tren que seguían dispoñibles para poder vir. Había menos do habitual, lóxicamente, porque eran os servicios mínimos, pero un deles, pois, viñame ben acaído para vir, e, bueno, reservei ese billete. Cando cheguei á estación me dixeron que sí, que bueno, que en principio que parecía ser que todo iba correcto, pero que tampouco estaban moi seguros, falando así co persoal que conoces por a habitualidade do viaxe, non? Na pantalla, pois, non había absolutamente ninguna información acerca de cancelación ou de retraso, sino que todo parecía estar ben, pero ao final o tren non apareceu a hora prevista. Daban un retraso estimado de non lembro cuánto, e ao final pois tuve que tomar unha forma alternativa de vir. Pero o curioso foi que outro día, bueno, o tren ao final creo que chegou con media hora de retraso. O curioso outro día foi que recibín no correo pois a reprimenda de Renfe por non ter viaxado según tiña previsto. O sea que, curiosamente, indo encima de que Renfe non cumpliu co tema de poñer a disposición o viaxe no tempo previsto, e encima, pois, como non me era factible esperar o retraso do tren, pois viese de outra maneira, e encima me sancionaron da xeita prevista polo bono, etc. Bueno, esta é unha anécdota persoal das moitas incomodidades e dos moitos problemas que están tendo o servicio ferroviario, tal como nos están contando en toda España. Están falando na prensa ferroviarios xubilados, maquinistas, representantes sindicais, cidadáns que se viron afectados por distintas circunstancias nos seus viaxes. Eu, fundamentalmente, pois podo falar en primeira persoa por varias cuestións relacionadas co transporte ferroviario entre Ourense e Santiago, non? Coincido co que dixo fai uns días o señor conselleiro de que necesitamos información de por que se perdeu velocidade, sobre todo durante algúns días entre Ourense e Pontevedra, e sobre todo en algúns tramos concretos, porque me tomei a molestia de conectar o Google Maps para controlar a ubicación en cada momento, como coñecer máis ou menos os tempos entre cada sitio. Había lugares moi concretos, tramos moi concretos do trayecto onde baixaba considerablemente a velocidade, porque todos temos un Google Maps e todos temos un reloj para controlar os tempos, e non houbo explicación que sería desexable por parte de Adif ou de Renfe de por que esas variacións de velocidade entramos, ademais que digo que porque puden comprobar moi concretos, que non sabemos polo que. Bueno, nós vamos a seguir insistindo pois en moitos destes aspectos. Por exemplo, a pérdida de frecuencias da Agudiña.
esa plataforma sigue traballando, desde Democracia Ourensana seguiremos pedindo, como xa temos feito moitas veces, que se restablezan esas frecuencias de tren na estación de Agudiña, pois pola necesidade que se ten desas paradas pro desenrolo económico, etcétera, da comarca, evitando despoboación e todo o que se cansa un de decir. Parécenos especialmente sangrante que esas pérdidas de frecuencias foran por un capricho, ou chamemos de alguna maneira, por unha voluntade non del todo justificada do alcalde de Vigo, como el mesmo recoñeceu. Tamén recoñecemos que Ourense necesita un gami directo a Vigo. Vigo chamámoslle moitas veces a nosa cidade irmá, non? A DIF ten que facer en Ourense unha nova estación de tren. Xa non se trata de que sexa unha norma Foster ou unha obra faraónica. É que a estación de Ourense non ten nin escaleras mecánicas. A estación de Ourense, se van ali, non ten escaleras mecánicas. Comparen a estación de Ourense coa de Vigo. Hai un ascensoriño que, claro, na cantidad de xente que usa esa estación e nas horas de puntas de viaxes con moitísimos viaxeros, pois ese ascensor con 2 ou 3 personas e 3 ou 4 maletas que leven non dá abasto. O sea, como compoñerlle ese exemplo de que a estación de Ourense non ten nin siquiera unhas escaleiras mecánicas, xa nin siquiera para subir, xa que menos que telas para subir e para baixar, non teñen que subir a pé, o como non pasa prácticamente en ningunha estación do mundo. Tamén hai que decir que a estación que fixo a Xunta de autobuses ao lado, a Intermedal, vamos, pouco máis é que unha esplanada cun tellado, porque nada que ver, esa estación de autobuses coas que se ven pois por outras partes de Galicia, o sea, financiadas pola Xunta. Esa é unha esplanada con 4 columnas e un tellado. Si, puxeron unhas frases moi bonitas de Curros Enríquez e de outros escritores galegos ali nas paredes e, bueno, con ese guiño, pois parece que nos temos que conformar os ourensáns. A estación é parte das outras moitas deficiencias que se din habitualmente e que son coñecidas desa intermodal. Dennos unha intermodal tamén como é debido. Efectivamente, tamén se precisa un ancho internacional de vía entre Ourense e Santiago. Entrarían as outras operadoras, que sería boa competencia, sobre todo para que Renfe non cometera os abusos que está cometendo e a falta de eficacia que está cometendo, non? No Brao, lembrei o outro día nunha comisión, un tren provocou un incendio no entorno da cidade de Ourense. O goberno galego comprometeuse a pedir explicacións. Si a responsabilidade é de Renfe porque o tren non estaba a boas condicións ou emitía chispas, ou se a responsabilidade en parte tamén pode ser da DIF por non ter suficientemente limpa a vía de Broza na que prendeu ese lume. O sea que o goberno galego pois que cumpla coa súa palabra que dixo no seu momento de exixir responsabilidades a quen fose que explique pois ese incendio concreto e outras circunstancias que se produciron similares en Galicia e na provincia de Ourense en concreto, porque teñen que asumir responsabilidades porque se causaron moitos problemas de todo tipo. Houbo desaloxos de persoas, houbo afectacións polo fumo, houbo pérdida económica de enseres, de casas. Foi un incendio que, como todos vostedes saben, causante de moitos problemas. A DIF e Renfe teñen que dar responsabilidades ao goberno galego, el mismo dicho que os iba a pedir. Estes días de temporal usouse moito menos o tren polas deficiencias, polo visto, estruturales e crónicas que están denunciando os profesionales ferroviarios unidos ao problema coyuntural do temporal e puderonse comprobar tamén as deficiencias no transporte público de competencia autonómica por autobuses, porque a xente vese obligada a utilizar o seu vehículo privado, pero tamén as alternativas de transporte público, tamén as que son competencia da Xunta de Galicia, e póñense de manifesto con moita máis claridade pois tamén estas deficiencias en cumprimento de horarios, na optimización das rutas que son máis necesarias. Entón,
entonces aí, pois, o mellor tamén debería aproveitar a Xunta de Galicia, convertir o problema nunha oportunidade, eses días en que houbo unha maior necesidade de transporte público por parte dos viaxeiros por non ter a suficiente cobertura no transporte ferroviario e aproveitar eses problemas e esas protestas e esas deficiencias que se puxeron de manifesto no transporte autonómico de autobuses, as líneas de autobús con competencia autonómica, porque tamén aí hai moito que mellorar. Quero dicir con isto que está moi ben pedir responsabilidades ao Goberno do Estado, que efectivamente, sin ninguna duda, discrimina a Galicia no tema entre outros moitos, no tema do transporte ferroviario, pero tamén a Xunta de Galicia tamén ten que asumir as súas responsabilidades, como digo, mellorar o transporte por carretera, que as deficiencias se puxeron moi de manifesto, e además co correspondente incremento de accidentes, por un lado, por o temporal, pero por outro lado, porque a xente tuvo que utilizar o vehículo con máis frecuencia, precisamente por ter menos alternativas que tampouco deu, efectivamente, Renfe en moitos dos viaxes de tren que se fixeron en Galicia, deixaron tirados os viaxeiros e non deron alternativas que sí, efectivamente, dan en outras partes de España. O Goberno do Estado ten que tamén concedernos por fin esa variante de Taboadela. Aquí gustaríame mandarlle un mensaxe ás familias dos obreros que faleceron non hai demasiado na construción do túnel que hai por ali e que visitamos en algúns momentos para ver como iba a obra. Bueno, pouco máis teño que decir, porque estes feitos son coñecidos por todos, non? Lembrar unha vez máis a seguir facendo presión para recuperar esas frecuencias da Gudiña e nada, instar ao Goberno central a que mellore as conexións ferroviarias en Galicia, poñéndoas como mínimo ao nivel das que teñen noutras partes de España. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señor López Font. Gracias, presidenta. Bo día a todas e todos. Conselleiro, ex-vicepresidente, moitas grazas pola súa comparecencia. O que ocorre é que temos sorpresa pola comparecencia, porque pensábamos que vostede comparecería para dar conta de algunhas das súas moitas competencias. Por exemplo, o transporte público en Galicia, que tantos centos de queixas ten sobre os cambios de itinerarios, sobre os incumprimentos das concesionarias, viaxeiros de pé, problemas no transporte escolar, xente tirada nas paradas. Todo está peor que fai meses e vostede fai de relator de outras incidencias, convendría que fixera de relator das incidencias que lle corresponden a vostede, por non falar do conflito do transporte na provincia de Coruña, con unha longa folga que está a afectar a vida de moitas persoas. Pero claro, resulta que vostede contesta a eso que non é competencia súa. Trae a competencia sobre o tema de servicios ferroviarios, que tampouco é a súa competencia. Miúda contradición, a vostede vállele todo. Mira, en Galicia hai dous grandes sistemas de transporte público entre ciudades. Autobús, competencia xunta. Tren, competencia estatal. Vostede fala de que o tren está mal, o bus está ben porque non fala. Eu lle pregunto, dos 75 parlamentarios que estamos aquí, quen utiliza o bus? O quen utiliza o tren?
porque a resposta é a proba de que ninguén utiliza o bus polo mal funcionamento e si o tren. Mire, vostedes utilizan competencias propias que no exercen, competencias que asignan a outras administracións sin dotaciones orzamentarias e unha competencia como esta que é unha competencia ómnibus, porque vostede fala de todo, di que va a falar de servicios ferroviarios e acaba falando de automoción, de pesca, de astilleros. É unha falta de respeto e é imposible contestarlle a vostede. Fala do Porto Nodal. O Porto Nodal, para ser Porto Nodal, ten unhas condiciones europeas aprobadas polo goberno do PP. E o Porto de Vigo pode neste momento solicitar subvencións aun non sendo Porto Nodal. Polo tanto, a súa competencia e preocupación neste Parlamento é única, confrontar co goberno de España. Vostedes converteron este Parlamento nunha prolongación do Congreso e do Senado, faltándolle o respeto aos galegos. Estatísticamente se demostra que o 55% das resolucións deste Parlamento son o mantra de instar ao Goberno central. Pois mire, a función deste Parlamento é controlar a acción executiva da Xunta. Este porcentaxe nunca en anteriores legislaturas foi similar. Polo tanto, ten vostedes unha doble vara de medir. Esténdense logo as xustificacións. Tras a vaga de incendios do pasado verán, trataron de desviar as responsabilidades, non asumendo as propias. Coa situación de emerxencias recentes, outro tanto de lo mismo. En canto non teñen máis argumentación, outro mantra é que todo é mellorable. O que non é mellorable, o que debiera ser mellorable son os 350.000 galegos que están esperando por algunha actuación médica en listas de espera. O que é mellorable son as 29.000 familias galegas que están esperando por unha vivienda oficial. E o que é mellorable tamén é que vostedes aumentan a débeda de Galicia mentras non queren asumir o que é a condonación de parte da deuda. Eu imagínome que vostede está hoxe un pouco contrariado, porque seguro que prefería que nos días anteriores a este pleno, despois de solicitar a comparecencia, houbese incidencias. Moitas incidencias, cantas máis millor no transporte ferroviario. E vir aquí co relato que fixo relator de incidencias, seguro que lle hubiera gustado ter moitas máis para ampliar ese discurso apocalíptico que fixo vostede. Solo lle faltou unha música de película de terror como fondo. Porque cando vostede pediu esta comparecencia acabábase de anunciar o debate no Congreso sobre ferrocarril. E como vostedes aquí son un comando de axentes electorales de Feijóo, pois vostede tiña que achegar o seu granito de arena e vamos a falar de ferrocarril tamén en Galicia. Seguro que en algún momento pensei que solicitarían comparecencia sobre Venezuela, porque tanto falaron de Venezuela en plenos anteriores, elevamos uns plenos nos que non falan de Venezuela. Pero non, era mellor falar de Pedro Sánchez, de Óscar Puente. Seguro que no momento en que pediu vostede esta comparecencia non contaba co repaso que o ministro Puente e Pedro Sánchez deulle a Feijóo e ao resto de interventes do PP. Seguro que non contaba con o ridículo que fixo Feijóo cando fai unha proposta de crear unha axencia de seguridade xa creada con voto en contra do Partido Popular. Vostede ten a vantaxe de falar aquí 35 minutos, creo que falou, disparar en ráfaga contra todo o que se move. Fala de seguridade. A vostedes, a veces, parecelle importarles pouco
tampouco a seguridade. Cando os viaxeiros no transporte por bus van de pé e un conductor ten que decir todos al suelo. Polo tanto, hemos vivido en Galicia situaciones puntuais, con moitas dificultades, como en toda España, tamén no transporte por estrada en Galicia, que convendría que vostede dese conta a este Parlamento. Situacións sobre as corresponsables ferroviarios tiveron que tomar decisións que todos debemos dar por feito que se tomaron pensando na seguridade das persoas. E os socialistas, en ámbitos puntuais desas situaciones que se viñan producendo, pedimos aos operadores ferroviarios alternativas, solucións sobre a marcha, como se fixo desde o Concello de Vigo e desde outros, pero sempre antepoñendo a seguridade das persoas ante esas incidencias cambiantes, como deberon de facer vostedes no relativo ao bus de Galicia. Pero mire, falemos, eu teño que resumir, por falta de tempo, como teño que resumir, vou facerle a vostede as cifras de investimento de cando gobernaba o Partido Popular. Porque Rajoy e Pedro Sánchez gobernan un período similar de 7 anos. Cifras absolutamente incuestionables. Maior investimento do goberno socialista. E dareille 3 cifras moi significativas desas que vostede sempre oculta. O investimento medio anual total de Rajoy en servizos ferroviarios foi de 2.000 millóns. Goberno de Pedro Sánchez, 5.629 millóns de euros. Investimento en rede convencional anual. Rajoy, 400 millóns. Pedro Sánchez, 2.330 millóns. Mantemento, que tamén fala moito vostede, por quilómetro, 46.000 euros época de Rajoy, 71.000 euros en época de Pedro Sánchez. É evidente que hoxe, al falar de servizos ferroviarios, estamos a pagar sin dúbida a inanición de a época e mandato de M. Rajoy. E como vexo que se me acaba o tempo, deixaré para a segunda intervención o relativo á realidade do ferrocarril en Galicia, porque afirmou vostede que adolece de inversión e de planificación, e nós pensamos que é xusto o contrario. O que está facendo o goberno de Pedro Sánchez é invertir e planificar, porque o goberno de Pedro Sánchez situou o tren como o transporte de presente e o futuro, modernizando a rede ferroviaria en Galicia, apostando pola intermodalidade, apostando por a conexión con redes europeas e alta velocidade, e fixo un investimento, mencionaba anteriormente, sin precedentes, de máis de 4.560 millóns de euros ata 2030. Remato e deixaré para a segunda intervención AVE a Galicia, modernización, rede ferroviaria, intermodais, que ten usted un cuajo tremendo de falar de intermodais, tal e como está a estación de bus de Ferrol, que se cae por todos os sitios, e vostedes votaron en contra fai moi poquiño tempo de arranxarlo. Moitas grazas. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Ríos.
Grazas, Presidenta. Boa tarde, señorías, señor conselleiro. Eu vou intentar centrarme no asunto, falar de servizos ferroviarios, porque sí que é certo que cando falamos destas cuestións vemos como o Partido Socialista e o Partido Popular son totalmente intercambiables segundo que en goberne. Para vostede, cando nos falamos do mal funcionamento do servizo de autobuses, sempre alude a esas incidencias puntuais, ou se falamos de malos servizos ferroviarios, o señor Font fai exactamente o mesmo, pero como o BNG sempre defendeu o mesmo estando o Partido Popular ou estando o Partido Socialista no goberno do Estado, podemos falar sin ningún tipo de problema efectivamente da mala situación que vive os servizos ferroviarios no noso país. E é que, se falamos de servizos ferroviarios, e creo que sacando as cuestións concretas que vostede xa nomeou, de deficiencias no que ten que ver con cancelacións por o tema de temporais, a cuestión dos lumes, moitas outras cousas, falar de mal servizo ferroviario, ao final, é falar de infraestructuras ferroviarias e, sobre todo, dunha falta de investimento histórica, dunha falta de modernización, dunha mala calidade ou dunha antigüedade excesiva dos propios vehículos e un longo etcétera que despois son os que dan efectivamente en certos casos situacións donde existen averías, onde existen un montón de problemas que dan estas falta de servizos, ou os propios retrasos e demais. Señor conselleiro, eu sí que é certo que voto en falta unha cousa. Vostede viu que comparecer, o mellor teno para a seguinte intervención ou para o peche. Eu voto en falta propostas da súa consellería. É certo, vostede viu aquí a unha comparecencia onde fixo unha lista da compra de agravios ou de queixas cara ao goberno central, que nos compartimos na súa na súa gran parte, non? Porque sí que despois hai certas cuestións de matiz que vostede aproveita para meter o dedo no ollo do goberno do Estado, que se gobernara o señor Feijóo no goberno do Estado non o faría. E é que, tanto se falamos, me gustaríame dividilo en diferentes seccións, no que ten que ver as infraestructuras ferroviarias que van a par dos servizos que da mobilidade interior do país, que a vertebración do propio país vía liña ferroviaria, vostede dá exemplos, o caso da conexión Ferrol-Coruña co bypass de Betanzos, falábamos tamén do FEBE, porque efectivamente hai que nos conecte con outras partes do Estado, pois debería ser un motor tamén fundamental para que todo o norte do país estivese conectado e, creo que non fai falta falar da situación na que se topa o FEBE a todos os niveis de obsolescencia, a todos os niveis de antigüedade, a necesidade dunha modernización brutal en todos os sentidos que ten o FEBE. Falaba tamén vostede das conexións de alta velocidade con Lugo, que efectivamente a día de hoxe é moi difícil prever un futuro próximo na que teñamos eses servizos en funcionamento, e tamén, aproveitando, supoño, que a súa visita outro día a Bruxelas, a cuestión da saída sur de Vigo, non? Hai varias cuestións e creo que deberíamos ir a cada unha delas. A cuestión, digamos, que vostede fixo máis fincapé, a cuestión da saída sur de Vigo, todo o que ten que ver co corredor atlántico, non? Que para nós é algo fundamental, a conexión con Portugal, non só de persoas, sino de mercadorías, para fortalecer esa eurorrexión Galiza-Norte de Portugal, da que tanto falamos. Vemos, como vostede decía, que tiñan máis apoio do goberno luso, do goberno portugués, que do goberno español. E eu subo a aposta, é que parece que temos máis goberno do apoio de Portugal que do propio Partido Popular, porque a propia Ayuso, a súa xefe de filas, é a que decía que tiñamos que o goberno do Estado, tiña que priorizar a conexión Lisboa-Madrid antes que a conexión con Vigo e co resto de Galiza. Por lo tanto, efectivamente, temos apoio de todo o mundo, menos, efectivamente, de todo o que ten que ver co goberno do Estado ou, como en palabras de Ayuso, Madrid es España e España es Madrid. E iso podemos retrotraernos a todos os anos de goberno do Partido Popular no Estado, porque efectivamente un dos primeiros estudos que se fixo para esta conexión fíxose no goberno de Rajoy, ano 2012, se non me trabuco, que rematou coa decisión de darlle máis pulo ao tren Celta. O sea, realmente unha década perdida no que ten que ver cos avances da saída sur de Vigo e da conexión en alta velocidade con Portugal. Vostedes non tuveron ningún tipo de apremio, ningún tipo de presa, ningún tipo de urxencia cando Ana Pastor era ministra de Fomento e o señor Rajoy era presidente do goberno do Estado,
en materializar, en cando menos deixar sentadas as bases para que se pudera efectivizar esta infraestructura ferroviaria que é fundamental. E efectivamente, pois, o goberno de Pedro Sánchez seguiu a zaga, aínda que, igual que en outros casos, no que ten que ver co servizo de proximidade, que ainda estamos nesa conexión interna do país, tuvo que ser o BNG que enforzase o goberno do Estado a poñerse as pilas neste terreo, encargar os estudos a que estuvesen enriba da mesa un mínimo de compromiso que, lóxicamente, o Partido Socialista está incumplindo e que ten que cumplir sin ningún tipo de ambaxes o decimos que o Partido Socialista está incumplindo unha vez máis con Galiza, igual que fixo o Partido Popular cando gobernou. Aí non se diferencian absolutamente en nada, porque se vemos os últimos anos, efectivamente, cales foron as comunidades autónomas, os territorios do Estado que recibiron máis cartos para investimentos en infraestructuras ferroviarias? Cataluña e Madrid. Cataluña e Madrid. Pero que vexamos unha das últimas promesas que fixo Rajoy en marzo de 2017, que anunciaba casi 2.000 millóns de euros para rodalías en 3 anos. 300 millóns de euros para a conexión co aeroporto del Prat vía tren. E para Galiza? Quedámonos en 2015 remate, digamos, da cuestión do eixo atlántico, ano 2015, a chegada do AVE a Taboadela recentemente, e en que nos quedamos? Porque se facemos un histórico, que ás veces é complicado, porque de facer un histórico de investimentos territorializados na cuestión ferroviaria, porque por un lado son plans a diferentes anos e sobre todo que despois hai un problema que é a execución. Porque efectivamente, se vemos os cartos orzamentados nos diferentes plans, tanto do goberno de Rajoy como do goberno de Pedro Sánchez, vemos que o incumplimento é prácticamente un 50%. Prácticamente un 50%. E onde o señor Rajoy investiu máis foi nos seus socios independentistas de Cataluña. Curiosamente, non? Unha vez máis, vostede falaba, e teño aquí anotada varias das súas frases, de maltrato cara a Galiza, de maltrato cara ao noso país, mentres que outras comunidades autónomas, decía vostede, pois se beneficiaban dunha serie de investimentos, dunha serie de apoios que Galiza non. E Rajoy que fixo? Pois meteu 4.000 millóns de euros nos servizos ferroviarios de Cataluña, rodalíes, en diferentes cuestións, para reforzar o corredor mediterráneo. E o corredor atlántico estivo casi unha década en dique seco, totalmente en dique seco. Non me queda moito tempo, señor conselleiro, e hai moitos temas dos que podemos falar. Este era no caso concreto da saída sur de Vigo. Nos coincidimos en que no que ten que ver coa conexión Ferrol-Coruña e ese bypass de Betanzos, coincidimos en que é necesario poñer enriba da mesa un estudo que viabilice esta infraestructura, entendemos fundamental e ademais compartimos que efectivamente o seu gasto non debería ser un impedimento para que se fixera de xeito o máis inmediato posible. Tamén temos que decir, e vostedes o sabe, que tamén ese primeiro estudo, eses mínimos do que vostede falaba, e témolo falado aquí en sede parlamentaria, nos entendemos que teñen que ir un pouco máis alá, pero entendemos positivo que existan uns mínimos e que traballemos nesa liña, pero eu o que sí que voto en falta, e decía, señor conselleiro, é primeiro, que lle dixeron en Bruxelas? Vostede tivo unha reunión este venres, creo que tamén coa directora xeral de mobilidade, máis diferentes cargos da Xunta, que ten que ver con cooperación exterior e demais. Claro, aquí vostede dixo que sí que tuveron unha reunión, pero que lle adiantaron, que lle dixeron? En Bruxelas deronlle esa copia do plan director? Cando estuveron co alcalde de Porto, porque entendo que se o goberno do Estado non lles quere dar os documentos, igual que vostedes despois non nos queren dar ni os papéis que teñen os acordos con Altri, nin as ofertas dos autobuses e demais, se vostede di que terá que esconder nós podemos decir o mesmo, non? En Portugal teñen este plan director do corredor atlántico, teñen noticia del. En Bruxelas, cando foron vostedes a falar en Bruxelas, deronlle algunha nova, porque vostedes efectivamente dixeron que foron a Bruxelas, pero non dixeron nada, que lles trasladaron, que compromisos acadaron, que xestións fixeron como goberno da Xunta de Galiza. É que o problema, señor Calvo, é que vamos ao de sempre. Vostedes veñen aquí a queixarse, e está moi ben queixarse, e compartimos as queixas, e compartimos a diagnose, pero non podemos quedarnos aí. Vostedes son o goberno galego, e quero que o meu goberno dé pasos cara a conseguir as cousas que precisamos.
neste caso toqueis gobernar a vostedes, pero eu quero que vostedes o consigan, ou que vostedes que ao menos o intenten. Don queixándose é moi complicado que vostedes consigan absolutamente nada. Eu realmente quero rematar dicindo que, e despois teremos tempo na segunda intervención, que efectivamente aquí hai un déficit, un incumplimento, un maltrato histórico con Galiza no que ten que ver con as infraestructuras ferroviarias, que vostedes mesmos tamén propiciaron, que vostedes secundaron, e que o Partido Socialista lóxicamente tamén lle sigue a zaga, porque se lle dixen en moitas ocasións como máis parecido a un goberno de esquerdas español e un goberno de esquerdas español. E iso nunca cambia. O maltrato ao noso país continúa. Necesitamos un tren, un servicio ferroviario do século XXI e non do século XX, e dunha vez por todas o BNG entende que debemos ser nós, que en cando menos en cuestións de mobilidade interior, de vertebración ferroviaria do noso país, sexamos nós que teñamos as competencias. Reclamemos as competencias nos servicios de proximidade, reclamemos as competencias todo o que ten que ver coa mobilidade do noso país, e en todo caso chegaremos a acordos para despois ter o resto de conexións tanto co norte ou co Portugal co resto do Estado, pero se non somos nós quen toma realmente acción sobre o que queremos e sobre o que temos a infraestructuras ferroviarias, lógicamente antes deso o Goberno do Estado ten que poñer compromisos e cartos enriba da mesa para a modernización de todas as liñas das infraestructuras ferroviarias, pero eses acordos teñen que ir da man a mellora, a modernización, os investimentos, co traspaso de competencias, e que sexamos nós dunha vez quen decida sobre as nosas necesidades e sobre o noso futuro. Moitas gracias. Quenda agora da voceira do Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra a señora Paula Prado del Río. Moitas grazas, presidenta. Bo día, señorías. Grazas, señor conselleiro, por vir falar con claridade sobre unha cuestión que lle preocupa aos galegos e galegas. Estes días celebrábamos 2 anos dende a victoria nas eleccións autonómicas do presidente Rueda, aínda que outros, como BNG, celebraron que perderon, algo inaudito, ala vostedes. O Partido Popular obtivo unha amplia maioría absoluta que lle otorgaron os galegos. E saben por qué, señor Font? Pois por cousas como esta, dar explicacións e exixilas. Dalas cando nos corresponde e exixilas cando outros non cumplen. E mire, señor Font, que vostede dixo aquí que non houbo ningunha incidencia desde que se rexistrou a comparecencia. Pois mire, non é verdad. Nuevo tropezón de los trenes gallegos, unha avería en la señalización para a circulación en la provincia de Pontevedra, a súa provincia. E que fan vostedes? Pois aplaudir e calar. O Partido Socialista aplaude e o BNG cala. E así lle vai a uns, señor Font, teñen o peor resultado da historia do Partido Socialista en Galicia. 9 diputados. Eso sí que é facer o ridículo, señor Font. E outros liderados pola señora Pontón, que a este paso xubilase no Parlamento sen ter gañado unhas eleccións. Eso sí, gañou as eleccións na sombra. E fixo o goberno na sombra. Miren, os gobernos na sombra naceron no Reino Unido como un mecanismo serio, unha oposición preparada que prepare alternativas, unha oposición constructiva, unha oposición que vixía o goberno e que está lista para asumir responsabilidades. Pero vostedes, claro, nin alternativas, señor Ríos, nin constructiva e, por suposto, moi lonxe de estar preparada para asumir responsabilidades. Vémolo aquí cada 15 días, cando a señora Pontón propón incrementar o número de médicos sin saber o que custa a contratación dun médico, porque nunca se destinou un euro público, ou, como vimos, hai 15 días que falaba da aplicación dun artigo que non estaba en vigor. Pero, bueno, eso é o que fai o goberno na sombra. Estar, efectivamente, á sombra. A sombra de quen? A sombra de Pedro Sánchez. E, obviamente, un goberno invisible que apoia incondicionalmente ao goberno de España, que máis ten maltratado a Galicia. Vostede di aquí que que veu o conselleiro cunha serie de agravios e que comparte, pero, eso sí, cero propostas, señor Ríos. Pois mire, mentras os trens galegos perden
perden frecuencias, os horarios empeoran e as infraestructuras se degradan, vostedes caladiños. Parece que a filosofía original da política británica era a responsabilidade de preparación, a versión galega é a de cero resultados e ningunha solución aos problemas dos galegos e galegas. Ao final están vostedes máis preto dun goberno de Terians que dun goberno na sombra. Vostede, señor Ríos, que Terian político é? O conselleiro de Presidencia? Creese vostede realmente co que veu hoxe aquí a decir que non aportou absolutamente ningunha alternativa? Creese vostede un Terian conselleiro? Tamén a señora Pontón se cree presidenta. Bueno, pois olle, sentirase Alfonso Rueda. Pero mire, faltanlle moitas cousas, faltalle sentidiño, capacidade de xestión, amor real a Galicia e bo rollo. E sabe o que lle sobra? Sóbralles sectarismo, enfurruñamento e teatralidade. Mentres o presidente real, o presidente Rueda, trata de resolver problemas e que Galicia avance, exixindo ao Goberno de España o que Galicia precisa, pois a presidenta na sombra está máis centrada en xerar alboroto, conflitividade social e poñerse detrás da pancarta, en crear sombras donde non hai luz. Donde vai aquelo de fabricar luz? Siguen fabricando luz, siguen fabricando diputados. Cantos lles dan hoxe as súas enquisas? 42? Pois, oiga, genial, vayan vostedes que está aberto o fichajes de inverno e poden coller algúns que están estes días facendo quedadas por aí. Eso sí, teñen que buscar pois xente con moita imaginación, ser moi sectarios, non ter ningún amor por Galicia, máis ben todo o contrario. Canto peor, mellor para o BNG. É importante ter os domingos libres para ter esa rutina de pancarta. Pancarta para protestar porque dá igual. Un domingo sanidade, outro domingo educación, outro domingo contra a industria, outro domingo contra o medio ambiente, outro día criticamos, eso sí, sempre contra o Partido Popular, nunca contra o Goberno de España. Dá igual que os trenes non funcionen, dá igual que Galicia non teña os investimentos que teñen outras comunidades autónomas, dá igual que nos discriminen na financiación da débeda, dá igual, eso sí, o importante é ir sempre contra a Xunta e contra o Goberno do PP. Hoxe tiñan que vir aquí, señores do BNG, a esta comparecencia pois a propoñer unha fronte común contra o Goberno de España e defender máis trens, máis horarios, máis frecuencias e mellores infraestructuras. Pero vostede non, vostede veu aquí a criticar o Goberno da Xunta que, como acaba de explicar o conselleiro, está facendo todo o posible para solucionar e para poñer solucións enriba da mesa, trasladarllas ao Ministerio. O único que veu aquí realmente a decir que había que facer ese frente común foi o deputado de Democracia Ourensana. Pero vostedes, no seu Goberno Terian, teñen algunha proposta alternativa, señor Ríos? Cero, solo criticar ao Goberno do PP na súa liña, tan bravos en Galicia e tan mansiños en Madrid. A situación das infraestructuras en Galicia é inaceptable. Os servizos ferroviarios era un servicio fiable que deixou de selo. E deixou de selo porque o noso país, en lugar de ter un goberno que nos goberne, ten o goberno máis corrupto da historia de España e o máis incompetente, apoiado, eso sí, polo Bloque Nacionalista Galego. Defenderemos as veces que faga falta as infraestructuras dignas en Galicia, porque non pode ser de outro xeito. Os galegos non merecen menos. E mire, cando vostedes dan os datos, señor Fon e señor Ríos, de investimentos en mantemento, a culpa sempre do PP. Da igual, aínda que non gobernemos en España dende o ano 2018. Pero mire, o dato é o que é e non se pode ocultar, e é que dende que goberna Sánchez omitiuse no desgraciado accidente de Adamuz e que a inversión en alta velocidade cae dende que goberna Sánchez un 16% respecto ao goberno de Rajoy. Ese dato non interesa. Pois mire, a nós sí que nos interesa, porque mire, os galegos merecen servicios propios deste século. É difícil de entender como nos lle dá a vergonza ao ministro Puente decir e repetir a famosa frase de que o tren español vive o seu mellor momento. E ven o señor
fon aquí a decir que o señor Puente pois nos dou un repaso, non sei moi ben onde, non sei moi ben en que momento o señor Puente pois pode sacar peito de absolutamente nada, señor Fon. Porque, mire, o señor Puente xa tiña que ter dimitido, non polo que pasou en Adamuz, sino por todo o que non fixo antes do accidente de Adamuz e por todo o que está pasando despois do accidente de Adamuz, que demostra, señor Fon, que non había nin investimento nas infraestructuras ferroviarias, que non había seguridade, porque os maquinistas puxéronse de folga. Non o di o PP, o din os propios operarios que traballan nos trens, señor Fon. Que pasa, que para vostedes esos non teñen credibilidade? Para vostedes os funcionarios, os operarios dos trens, os maquinistas non teñen credibilidade? Pero por si acaso baixaron a velocidade dos trens. Por que, señor Fon? Por que? Conteste. Por un capricho? Como a xente vai a ter garantías de pensar que é segura a red viaria cando vostedes cos seus actos, o ministro Puente cos seus actos día sí e día tamén amosa esa inseguridade? E hoxe, un novo escándalo, señor Fon, un novo escándalo. O da mañán, porque igual a estas horas xa está vendo outro e non o sei. Vostedes ocultaron, a DIF ocultou probas no accidente de Adamuz. Ocultaron probas a xustiza para que non se sepa o que pasou aí. E vostede ven aquí a decir que facemos o ridículo. Señor Fon, teña un pouquiño de seriedade e de dignidade e de respecto ás víctimas e ás familias das víctimas do accidente de Adamuz. E polo menos non veñan aquí a sacar peito de nada, de absolutamente nada. Miren, por que desconfía a xente? Porque pasan cousas como esta. Mire, vostede vai a explicarlle aos galegos pois que o tren está no seu mellor momento, por exemplo, en Valdeorras. Mire, lembra isto? Sabe cando foi isto? Pois os viaxeiros cas maletas polo medio do campo en Valdeorras, señor Fon. E vostede din que isto é un tren do século XXI. Esta foto podía ser do século pasado, pero non. É de agora, da época do goberno de Pedro Sánchez, da época do goberno do ministro, do peor ministro da historia de transportes. 20 pasaxeiros dun tren español cruzando campo a través coas maletas. Por culpa dunha incidencia máis, señor Fon. Si, vostede di que son cuestións puntuais. Pois non son cuestións puntuais. E mire, esta foto que lle acabo de enseñar, non sei se é de película de terror, pero é unha imaxe absolutamente lamentable para un tren do século XXI. Mire, falaba tamén o conselleiro da falta de investimento nas conexións cos portos galegos. Pois claro, vostedes festexan que Altri non poida instalarse en Galicia e crear miles de postos de traballo. Non queren que Galicia se industrialice e demóstrano apoiando a un goberno que bloquea a industria conserveira ou do automóbil que poida medrar o tempo que fai o Porto de Vigo. E ao señor Fon moléstalle que falemos disto. E sabe que, señor Fon, a verdade é que vostede dixo aquí que a xente nova non utilizaba a tarxeta nova. Sabe quen a utiliza moito? Pois a xuventude de Lugo. Por que? Porque non hai tren a Lugo. E porque non lle queda outro remedio que vir en autobús por esa autovía que tampouco existe, que tampouco o señor Puente se digna a rematar, porque teñen outras preocupacións. Teñen que tapar o Tito Berni, a Ábalos, a Aldama, as saunas, o Dao, e cada día un escándalo máis. E mentras tapan eso, non se ocupan dos problemas reais da xente. O Porto de Ferrol, ao que condenaron coa transición ecolóxica e o peche das pontes, e que podería incrementar a súa actividade incorporándose á rede básica. Remato xa. Pero claro, eu aquí, señores do MNG, gustaríame saber que opina Rosalía, porque como ahora resulta que os referentes opinan, aínda que estén mortos das cousas, gustaríame saber que opinaría Rosalía. Pois igual debería ben ler, porque tamén dixeron que Rosalía estaría en contra de Altri. Non sei que pensaría Rosalía hoxe, que diría do seu feminismo apoiando a este goberno de España que están vostedes apoiando, e do Pacto Guarro da Diputación de Lugo. Pero Rosalía, igual Rosalía, recoméndolle un escrito de Rosalía, El ferrocarril a Santiago.
Ya tenemos ferrocarril, pero ¿qué importa que el silbido de la locomotora turbe por un instante la calma de nuestros campos, si nuestros hijos continuarán abandonándolos para buscar en lejanas tierras el pan que aquí se les niega? Veía o tren como un símbolo de modernidade, pero sin xusticia económica o progreso non existe. Sin industria non hai progreso, e sin progreso, señor Ríos, non hai futuro. E sin futuro, a xente marcha, claro que sí. E colle o ferrocarril para marchar. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Chista y también de violencia. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original